Damos comezo á sesión ordinaria do Pleno do martes 28 de xaneiro de 2025. Señor secretario, ten a palabra. Boa noite a todos e todas de novo. E o primeiro punto de orde do día é a aprobación se procede do borrador de acta da sesión anterior. Punto seguinte. Dar conta de decretos de alcaldía e asuntos varios. Punto seguinte. A proposta de aprobación da modificación das tarifas do servizo de taxi para o ano 2025. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Boas tardes e moitas grazas. Ben, o pasado mes de novembro, concretamente o día 8, a Asociación Radio Taxi de Betanzos presentou un estudio económico de custes do servicio solicitando a aprobación dunhas tarifas acordes a esos custos do servicio para o ano 2025. Logo desta solicitude, o Concello, como non podía ser de outra maneira, iniciou un expediente e se lle deu trámite de audiencia aos colectivos afectados, presentando vía rexistro, por unha banda, a Asociación Teletaxi de Betanzos e, por outra banda, todos eses profesionais que non forman parte de ningunha das dúas asociacións anteriores, a súa conformidade, tanto ao estudio de custos presentados por Radio Taxi Betanzos e a proposta de novas tarifas que se desprende do bandito estudio. Seguindo co proceder, co devenir contractual e ca normativa autonómica en materia de transporte público, unha vez incoado o expediente se deu publicidade no boletín oficial da provincia e se pediron os informes correspondentes tanto á Comisión de Transportes como á Comisión de Prezos de Galicia. Por lo tanto, ahora o seguinte paso é traer a este pleno unha proposta de aprobación da dita petición de actualización das tarifas para, no caso de ser aprobado, que sea a Comisión de Prezos de Galicia a que teña a última palabra para autorizar, de ser o caso, esta tarifa correspondente ao ano 2025. Por lo tanto, dou paso dou lectura da proposta que se somete a votación deste pleno en base a solicitude presentada por este colectivo e apoiada polos outros dous. Primeiro, prestar aprobación da solicitude da Asociación de Radio Taxi de Betanzos de modificación das tarifas de taxi de aplicación urbana para o ano 2025 cos importes que figuran nesta proposta. Segundo, proceder á remisión da proposta de modificación de tarifas á Comisión de Prezos da Dirección Xeral de Comercio e Consumo da Xunta de Galicia para a autorización dos precios do servicio de transportes en taxi no Concello de Betanzos. E terceiro e último, dar traslado do presente acordo aos distintos servicios administrativos da Corporación para o seu coñecemento e para os efectos oportunos. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, alcaldesa. Buenas noches a todos e a todas. Simplemente creemos que é unha solicitude justa comparado con as tarifas de outros municipios da provincia. Por iso, nuestro voto será favorable. Moitas grazas. Voceiro nacionalista. Alcaldesa, boa noite a todos e a todas. Nos últimos tempos é certo que subiron moito os prezos dos carburantes e os prezos dos vehículos e o seu mantemento, así como un aumento desmesurado nos prezos das pólizas de seguro que pode mesmo chegar a facer inviável o manter o servizo dos taxis. Situación que dende o Bloque Nacionalista Galego trasladamos mesmo con iniciativas no Congreso dos Deputados para exixir unha solución a esta situación. Os taxis son un servizo básico para atender a parte da nosa poboación que carece ou non ten acceso a outro tipo de transporte público. Temos que ter en conta tamén a situación das persoas usuarias, en moitos casos xubiladas, que xa non poden conducir un vehículo particular e cunha capacidade económica limitada. Nesta primeira intervención, nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Voceira popular ten a palabra. Moitas gracias, señora alcaldesa. Boas noites a todos e todas. Dende o Grupo Popular queremos manifestar o noso apoio a esta moción, xa que consideramos que esta medida é necesaria e xusta para garantir a viabilidade dun sector que está a sufrir unha importante presión económica. Por un lado, as cotas de autónomos, que se incrementaron debido ao novo sistema de cotización, os seguros obrigatorios, que están a rexistrar subas importantes, as subas do combustible, os vehículos, o seu mantemento. Entendemos que esta actualización das tarifas é imprescindible para compensar estes gastos e que non se trata dun beneficio extraordinario, senón de asegurar a súa sustentabilidade.
Por todo isto, o noso voto vai ser favorable, convencidos de que é unha medida equilibrada e necesaria para apoiar os profesionais do taxi. Moitas gracias. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno. Pois nada máis que engadir, é evidente que coa alza dos precios, principalmente combustibles, seguros, etcétera, pois as tarifas se teñen que actualizar. Ou están a vivir o colectivo dos taxistas, ou están a vivir todas as familias de Betanzos, e o está a vivir tamén o Concello, e cada vez lle costa máis tamén o mantemento diario, tamén está afectado pola subida dos carburantes, tamén está afectado pola subida dos seguros, tamén está afectado polas subidas das reparacións, e, polo tanto, tamén cumpriría unha actualización de tarifas, nada máis que engadir. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Primeira intervención. Concelleiro nacionalista. Como se explicamos na nosa primeira intervención, desde o Bloque Nacionalista Galego, entendemos que é necesario garantir a viabilidade económica dos taxistas. Exiximos no Congreso que se garantiran unhas pólizas de seguro cunhos prezos competitivos para este sector. Pensamos, ademais, que deberan contemplarse algúns tipos de desconto ou bonificacións das administracións públicas para as persoas cunha situación económica menos favorecida e dificultades para acceder a outro tipo de transporte público. Desde o Bloque Nacionalista Galego imos votar a favor porque pensamos que é necesario garantir a viabilidade deste servizo que se está vendo comprometido pola subida dos prezos dos carburantes, mantemento dos vehículos, pólizas de seguro e demais gastos. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Voceira popular. Ben, pois, señor secretario, debatido o asunto, entendo que este punto se aproba por unanimidade. Así que pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte é o punto cuarto, a moción do concelleiro non adscrito relativa á instalación do novo mobiliario urbano no casco histórico. Concelleiro non adscrito, ten a palabra. Que tiñamos nos figuraba outro punto, por eso non estábamos preparados. Sí. Non sei se non lo saltamos, Nos temos contratación da xestión do servizo de comedor escolar e mañanceiros do Ceo Valís Villamarín, 24, non sei se hubo un erro. Hubo un erro. Vale, perfecto. Vale, entón sí, procedo a dar lectura á exposición de motivos desta moción na que traemos un asunto que creemos que é de total actualidade na rúa e que debe estar presente neste salón de plenos. Nas últimas semanas do ano 2024 leváronse a cabo unha serie de cambios e reformas estéticas e decorativas en diversas zonas de Betanzos. Os máis salientables na Praza do Silmás García na Beira e no casco histórico. Se nos referimos á popularmente coñecida como Praza do Campo, durante o desenvolvemento dos traballos, o primeiro que puidemos observar foi o cambio de distribución dos bancos. Retiráronse os tradicionais bancos de pedra que rodeaban as árbores ao redor da fonte de Diana Cazadora e recolocáronse noutros lugares da praza e do contiguo cantón de San Roque. Cabe destacar que estes asentos de pedra non estaban aí porque sí, teñen un significado histórico, xa que, como demostran fotografías de hai varias décadas, eran utilizados polos veciños para apoiar as sellas nas que transportaban a auga que collían da fonte. No seu lugar foron colocados con dubidoso gusto estético os bancos de madeira e forxa verdes e brancos, que antes ocupaban outros lugares da praza e do cantón. Xa por último, instaláronse novas papeleiras e novas xardiñeiras con árbores e plantas en varios puntos da zona. Se nos centramos nos traballos realizados neste sentido nas rúas do noso centro histórico, en primeiro lugar cabe destacar a instalación de varios maceteiros con árbores de gran tamaño na Praza da Constitución, cubrindo totalmente o lateral da Igrexa de Santiago, unha das xoias góticas de Betanzos e de Galicia que non merece estar oculta. Tamén se procedeu a instalación de novo mobiliario urbano nas rúas Travesa e Pescadería, así como a retirada do banco de madeira que rodeaba o magnolio do adro de Santiago. Este foi sustituído por un metálico de cor branca, seguindo o estilo dos instalados nas citadas rúas, que combinan as cores branca e verde. As mesmas cores dos novos indicadores das rúas da zona, que sustitúen aos anteriores de pedra co nome da rúa en vermello e o escudo da cidade. Por todos os membros desta corporación municipal é coñecido que estes cambios están a xerar unha gran controversia entre os veciños. No noso caso, contanse por decenas as protestas que nos trasladaron e que aínda a día de hoxe nos seguimos recibindo.
Ademais, foron varias as asociacións que solicitaron a retirada ou reposición de certos dos elementos anteriormente mencionados nesta moción. Pola nosa parte, unha vez escoitada a veciñanza, contactamos con varios expertos en patrimonio e mobiliario urbano, arquitectos, urbanistas e historiadores da arte, para que nos trasladasen a súa opinión. O que nos din é que desde o punto de vista da lógica do patrimonio, o novo mobiliario do casco histórico está completamente descontextualizado da contorna, tanto polo tipo de materiais utilizados como pola paleta cromática. E é máis, coa instalación destes elementos, o Concello non está a tomar o exemplo que se lle exixe aos propietarios das vivendas do casco histórico á hora de realizar unha reforma na súa propiedade. Tendo en conta estas valoracións, así como as numerosas opinións que nos trasladaron os veciños, propoñemos ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. En primeiro lugar, instar ao Goberno Municipal a retirada dos novos elementos de mobiliario urbano instalados na Rúa Travesa e Pescadería, así como no adro da Igrexa de Santiago, recuperando o banco de madeira que rodeaba o Magnolio. Segundo, instar ao Goberno Municipal a reposición dos anteriores indicadores do nome das rúas, que recentemente foron retirados e sustituídos por outros non acordes á contorna. Terceiro, instar ao Goberno Municipal a retirada ou reubicación das xardiñeiras instaladas na Praza da Constitución, e que impiden contemplar en todo o seu esplendor unha das xoias góticas de Betanzos, a Igrexa de Santiago. E cuarto e último, instar ao Goberno Municipal a que, por coherencia histórica, proceda a reposición dos bancos de pedra que rodeaban as árbores da contorna da fonte de Diana Cazadora. Nesta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Moitas grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Moi boa noite a todas. Ben, no BNG somos conscientes de que este tema está creando certo debate na rúa, certo malestar entre as betanceiras, un debate propositado e azuzado, obviamente, tamén por algúns. Cando este proxecto se anunciou, saiu en prensa, cando tivemos que dar a nosa opinión e o noso voto nas sucesivas mesas de contratación que tiveron lugar para a súa contratación, vaya redundancia, non estivemos en contra. E vaya, cremos que cando saiu en prensa e cando se anunciou, ningún betanceiro, ningún partido político estivo en contra, porque entendemos como algo positivo calquera investimento que se faga na nosa vila en xeral, no noso concello, e en particular na nosa zona histórica. Desde ese primeiro momento, cal era para a nosa cuestión? Ben, que sendo un investimento positivo no casco histórico non atallaba ningún dos problemas, dos serios problemas, deses problemas de base que ten o casco histórico. Nos estamos a favor de que se unifique un mobiliario urbano, claro, estamos a favor, ademais, que se armonice a imaxe que presenta o casco histórico e que se instale un novo mobiliario, mas esa non era a prioridade, quizáis, neste momento. Feito, se o BNG gobernase, pois intentaríamos desenvolver outro tipo de actuacións que propiciasen melloras na mobilidade, melloras na problemática da vivenda, que temos a metade das vivendas do casco histórico con serios problemas estruturais e de imaxe, ou mesmo a carencia de servizos que existe no casco histórico a día de hoxe, porque para nós iso é o prioritario, iso é o que tiña que ser obxecto de debate, os graves problemas que ten o casco histórico, os problemas estruturais e non os problemas estéticos ou de maquillaxe. En calquera caso, cando se propón o proxecto, pois non nos parece mal. É dicir, un investimento que ven sufragado con fondos europeos, fondos Next Generation, e parecenos ben. Claro, quizáis o problema pode ser a execución concreta, eses materiais ou esa colocación de algúns dos elementos. Aí sí poderíamos chegar a estar de acordo coa moción que nos presentan ou esa exposición de motivos. Obviamente, aquí hai unha parte de gusto estético, cada un ten o seu gusto persoal. Vale, dísenos que están inspirados na estética de González Villar. Ben, a inspiración ás veces é complicada de ver, mas para nós o problema é a oportunidade perdida. Esa é a frase, o titular neste punto. A oportunidade que perdemos todos e todas as betanceiras de facer un investimento que realmente fose o centro do problema. Para nós había actuacións máis necesarias e quizáis eses centos de miles de euros podían ser investidos en cuestións de fondo que lle deran a volta a esa situación problemática na que está o casco histórico. Xa sei que me van decir que para este proxecto en concreto había que presentar este tipo de proxectos, vale, pero quizáis había que primeiro solucionar todo o demais
a mobilidade, a carencia de servizos, a despoboamento paulatino do casco, os problemas de vivenda, antes de ir á cuestión estética. En calquera caso, nos creemos na crítica constructiva, creemos na oposición constructiva que se basee nas propostas en positivo e non creemos que esta moción vai nesa liña, por iso o noso voto vai ser a abstención. Moitas grazas e nada máis. Moitas grazas. Voceira popular, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Boa noite a todos e a todas. Bueno, é ben coñecido tanto por toda a corporación como por casi todos os veciños a opinión que ten o Partido Popular con respecto a esta mudanza de mobiliario do casco histórico, de parte de Betanzos. Creemos que non está para nada acorde co entorno, co noso entorno, non pega para nada co que é o casco histórico, e ainda encima, como ben pon na moción, claro, se aos que vivimos no casco se nos obliga a rehabilitacións en madeira e despois o propio Concello pon outro tipo de materiales que a nós non nos deixarían, os veciños con moita razón protestan e non lles gusta. Despois tamén nos fan varios veciños e veciñas preguntáronnos que onde están as placas como están guardadas as placas de granito e os antigos bancos de forxa que se sacaron, o antigo mobiliario do casco. Onde están e en que condicións. Non sei se se pode saber. E máis nada, concordamos totalmente coa moción, tanto coa exposición de motivos como cos acordos, o noso voto será favorable. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, como é sabido por todos e por todas, Betanzos, a nosa cidade, é unha das xoias históricas de Galicia. É un municipio que ao longo da súa historia soubo manter a súa esencia. Esta esencia é clave para dar pasos decididos cara ao futuro. Un futuro pasa polo respecto ao pasado e, como non, co desafío cara ao futuro. Un futuro con cambios, un futuro como é neste caso, onde haxe unha renovación da identidade visual que teña como obxectivo de ofrecer unha representación máis clara, máis humana e máis eficaz da nosa cidade e, como non, dos nosos veciños e veciñas. Como imaxe, insisto, como imaxe o escudo de Betanzos, do mesmo xeito que na inmensa maioría dos lugares do mundo, xa non representa plenamente a realidade e a identidade do municipio tal e como hoxe en día. A nova imaxe, que é unha reinterpretación histórica, reflite o equilibrio perfecto entre o respecto pola súa historia e a modernidade que exixe o presente. Neste sentido, a señalética que comezou a despregarse e da que fan mención na súa exposición de motivos é unha das apostas máis destacadas da nova imaxe que se presenta. Este sistema de sinalización que foi cuidadosamente deseñada para harmonizar coa contorna urbana e natural da cidade non só facilita a orientación dos visitantes, senón tamén que respecta o carácter único de Betanzos, integrándose de maneira moi sutil pero efectiva na paisaxe. O deseño destes sinéis realizadas por expertos e non por membros deste grupo de goberno está inspirado en elementos clásicos da cidade que refliten a riqueza histórica de Betanzos ao mesmo tempo que proxecta unha estética contemporánea. As sinais non só indican direccións ou lugares de interese, como dicía, senón que tamén contan cunha historia, evocando o espírito dunha cidade que foi testemuña de séculos de historia e que mira ao futuro con renovado optimismo, algo que moitas veces carecen algún e algunhas. Este tipo de intervención non só mellora a funcionalidade, senón que tamén reforza a percepción de Betanzos como un destino de calidade, accesible e, como non, cheo de encanto. En canto ao novo mobiliario urbano que tamén mencionan e que se comezou a instalar en Betanzos e que tampouco está deseñado por este equipo de goberno, senón por expertos, está inspirado, e tal e como xa se dixo en outras ocasións, nas liñas de deseño dun dos arquitectos máis emblemáticos de Galicia, González Villar, que, ademais do seu gran labor urbanístico como arquitecto municipal, Villar tamén deixou un importante legado cultural en Betanzos. No seu día foi unha figura que impulsou a modernización de Betanzos o que permitiu que a cidade seguise evolucionando sen perder a súa rica historia.
Como ben vemos, o seu traballo axudou a manter un equilibrio entre o patrimonio histórico e a necesidade de adaptación aos tempos contemporáneos, algo que, con respecto á súa figura, se está a tentar implementar nos nosos tempos. Este mobiliario que se está instalando e que aínda non finalizou a súa implantación incorpora cores como o branco e o verde Betanzos, que non son simplemente un conxunto de obxectos funcionais, senón que son bancos de diferente nivel que recuperan a esencia de bulevar que tivo no seu tempo o cantón de San Roque, senón que tamén se pretende unha expresión de identidade cultural da cidade. O verde Betanzos, asociado coa frescura das nosas paisaxes naturais, e o branco que foi referenza á limpeza e a claridade da arquitectura local, combínase no mobiliario para ofrecer unha estética que respeta a tradición, contemporaneidade e, ao mesmo tempo, un deseño máis funcional, accesible e, como non, sostible. Valores básicos e irrenunciables tanto no noso país como en Europa. Estas intervencións non son meras reformas estéticas nin decorativos, senón que forman parte dun esforzo máis amplo, un esforzo transformador e financiado polos fondos europeos que non se poden perder e que non se poderían perder e que se interpretan para renovar a imaxe de Betanzos, reforzando o seu atractivo como destino turístico de calidade e como un lugar que se adapta aos tempos sen perder as súas raíces. Os bancos, os farois, as paneis informativos e demais elementos urbanos intégranse coa contorna natural e arquitectónica da cidade, que xerase un ambiente acolledor e que convida tanto os turistas como os propios habitantes a gozar da cidade desde unha nova perspectiva, unha perspectiva máis humana e onde se prioriza a conservación e, como non, a posta en valor do centro histórico de Betanzos. Do mesmo xeito que as grandes cidades, moitos povos históricos teñen levado a cabo procesos de renovación urbana que inclúen a actualización da súa imaxe, mobiliario urbano e espazos públicos para adaptarse mellor ao turismo e ás demandas dos tempos modernos. Un dos exemplos destes municipios e próximos a nós, tanto físicamente como en rango de poboación, son Cangas de Onís ou Cudillero en Asturias, ou aquí en Galicia, concellos como Mondoñedo, Allariz ou Pontevedra, onde en todos estes casos a renovación da imaxe e do mobiliario urbano teñen xogado un papel importante na revitalización destes povos históricos, e a pesar de que algúns residentes ou puristas criticasen estes cambios, os resultados foron claros. Un aumento significativo do turismo, melloras nas infraestructuras e un desenvolvemento comercial e hostaleira que beneficiou a economía local, posicionando a estes povos ou cidades como destinos turísticos de referencia. Un turismo que en Betanzos cobrou unha importancia crecente nos últimos anos e que atopa nestas transformacións un valor engadido. Os turistas que chegan a Betanzos non son atraídos polo seu casco histórico, ou a súa gastronomía, senón tamén pola evolución visible dunha cidade que busca mellorar a experiencia do visitante sen sacrificar a súa autenticidade. Como sinalaba, a renovación do mobiliario urbano e a súa señalética moderna contribuíu a unha experiencia máis accesible, intuitiva e cómoda, o que converte a Betanzos nun destino máis competitivo no panorama turístico de Galicia e máis aló. Todo isto unido ás grandes transformacións que se están impulsando no centro histórico coa creación de 2 parques infantís de gran importancia, así como a rehabilitación integral e posterior dinamización do mercado municipal e a recén aprobada subvención de plan de sustentabilidade turística que nos permitirá rehabilitar un elemento icónico do casco histórico como son as dependencias da policía local e convertilo nun importante centro de interpretación turística que fará que Betanzos se enfronte a un importante cambio cun futuro prometedor, impulsado, como dicía, pola súa historia, o seu patrimonio cultural e a súa capacidade para renovarse. Os investimentos en infraestructuras turísticas e a mellora na imaxe de marques son clave para manter o fluxo de turistas, atraer novos visitantes e garantir que o municipio se manteña como un destino atractivo a nivel nacional e internacional. Ademais, estas accións abren novas oportunidades para o desenvolvemento económico local, favorecendo tanto a pequenos comercios como a proxectos culturais e, como non, de restauración. Consideramos que a transformación de Betanzos, impulsada por estas iniciativas financiadas e aplaudidas por Europa, non só sexan o comezo dun proceso de revalorización que pode posicionar a cidade non só como un referente en Galicia en toda España, senón a nivel internacional, con un enfoque, insisto, integral que combina o respeto pola tradición coas adaptacións aos tempos modernos. Betanzos está a construir unha identidade renovada, máis forte e máis atractiva para todos. En conclusión, e para
Rematar incidindo co xa mencionado, consideramos que Betanzos, coa súa aposta polo cambio, a modernización e o cuidado do seu patrimonio non só está a renovar a súa imaxe, senón que está a cimentar as bases dun futuro máis brillante, esperemos que próspero, tanto para os seus habitantes como para todos aqueles que elixen visitale. A cidade está máis viva que nunca e o seu potencial é inmenso. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Grazas, señora alcaldesa. Ben, sí que é verdade que concordamos coa voceira do BNG en que probablemente pois estes cambios sexan unha oportunidade perdida, porque sí que é verdade que o casco histórico que necesita agora mesmo é que se vai ao fondo da cuestión e non igual a, digamos, a cousas tan estéticas ou decorativas, mas non entendo porque considera que esta moción non é constructiva. Nós o que estamos a facer non é vir aquí a intentar rachar con nada, simplemente a nosa intención é trasladar un debate que está na rúa e que é bastante, digamos, populoso. A xente está bastante alterada con este tema a este salón de plenos e que se debata aquí e que todos os grupos pois den a súa opinión. De feito, eu estou convencido que, aínda que esta moción hoxe xa aprobe aquí, agradezo ao Partido Popular a súa postura, pois probablemente o goberno municipal non vai a proceder a cumprir todos os acordos, porque aparte pois tamén, como sempre digo, as mocións son non vinculantes e sería un gasto que probablemente non estén dispostos a acometer. Ben, en relación ao que decía o señor voceiro do grupo de goberno, evidentemente, pois, este tema que nos traemos aquí é unha cuestión de gustos, eso está claro, e de estética. O que pasa é que vostedes utilizan, e utilizaron tamén a señora alcaldesa, na prensa uns argumentos que son moi debatibles. Non vou a pasar por alto agora o que dixo, que o escudo de Betanzos, pois, xa non representa a realidade da cidade, que, bueno, que pode ser discutible. Oye, vostedes teñen a iniciativa de goberno e están en todo o seu dereito de elixir unha nova imaxe, pero recorden que aínda non hai tantos anos, xa sei que non é sustituir o escudo, pero, bueno, aínda non hai tantos anos que se oficializou e se aprobou o escudo de Betanzos de forma oficial. O que sí creo que un tema importante é o de González Villar, que ese novo mobiliario está inspirado no arquitecto González Villar. Ben, pois vamos a falar do legado de González Villar e vamos a centrarnos tanto na Praza dos Irmáns García Nagueira como no casco histórico. Do que se refire á Praza do Campo, González Villar na Praza do Campo solamente deseñou o palco da música. Tanto as farolas esas en verde Betanzos, que o verde Betanzos, sí, non somos os que o conservamos, pero o verde Betanzos en esencia ven das fábricas de fundición inglesas e se introduciu en toda a zona, dende a Coruña a toda a zona. Deso ten moita culpa a fábrica de Julio Bonenburger Canosa, que foi a que deseñou e procedeu á fundición das farolas da Praza do Campo en 1929. De feito, se se fixan, pois poden ler a... Non se ría, señor Hermida, escoite que seguro que aprende. Poden ler nas farolas Bonenburger Coruña. No que se refire ás barandillas que suben da Praza do Campo hacia a Porta da Vila, que concretamente son antepeitos decorativos, pois tamén foron fundidas no ano 1911 pola fábrica de Julio Bonenburger e son deseño de Julio Galán Carvajal. Nese entorno, pois, ademais do palco da música, o único que deseñou González Villar foi a decoración do vestíbulo do Liceo, que se perdeu. Bueno, diso non comentan nada. Se nos referimos ao casco histórico, pois González Villar ten dúas edificacións, a Casa do Pobo e a Banca Núñez. A Banca Núñez, en concreto, ten unha placa que ten a firma de González Villar, unha placa que non podemos contemplar porque ten un cadro eléctrico diante. Se pasamos aí por diante do bar e vemos un cadro eléctrico, pois detrás dese cadro eléctrico está a firma de González Villar e o seu nome, dicindo que esa é unha edificación deseñada por el. No casco histórico nunca houbo mobiliario de rejilla deste tipo, como moito pezas prefabricadas de fundición, e moito menos con esa paleta cromática, sempre foi en negro.
Son as características das pezas de fundición no norte de Galicia para eses mobles urbanos. Se falamos dos bancos que agora mesmo están alrededor da Diana Cazadora, eses blancos e verdes de madeira e fundición, pois non consta que González Villar deseñase nunca ningún banco. Son bancos que son prefabricados e veñen dunha fábrica de fundición de fora de Galicia. Falamos das placas que vostedes sustituíron e introduciron cos nomes das rúas. Ben, pois sustituíron unhas placas de cantería que poderían durar décadas ou incluso séculos. Hai exemplos en moitas cidades de Galicia de placas, incluso de cerámica, que están dentro do século XIX, e aparte unhas placas de cantería que teñen dúas características principais: a suficiente visibilidade para ser vistas e á vez integrarse coas texturas das fachadas das casas do casco histórico, que suelen ser granito combinado con caleados. En definitiva, o mobiliario que se introduciu no casco histórico difire completamente da estética art deco que González Villar ideou nos seus proxectos dos anos 20. E, ademais, o exemplo máis significativo, e podemos facer a comparación, é o palco da música. Simplemente temos que comparar a traza de motivos ortogonais neoclásicos que hai no palco da música con o mobiliario introducido. E dámonos conta de que en absoluto ten que ver o deseño do novo mobiliario coa súa estética. Eso que din de que González Villar, que este mobiliario está inspirado en González Villar, é pretencioso. É descoñecer completamente o seu gusto e o seu legado. O mobiliario introducido non ten fundamento en ningunha peza decorativa de González Villar e de ningún arquitecto dos que interviron dentro do casco histórico. E tendo en conta isto, e unha vez desmontado o seu argumento, non lles queda outra. Rectifiquen, escoiten os veciños, cumpran os acordos que se propoñen nesta moción e retiren o mobiliario introducido. Moitas gracias. Moitas grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, despois da lección magistral, igual nos deberíamos centrar no debate político, porque aquí vimos a facer política, non vimos a dar clases, baixa modesto, que xa subo o resto. Ben, nos entendemos que o obxectivo deste proxecto da petición destes fondos europeus era unha cuestión positiva, que era crear unha nova imaxe para Betanzos. Mais volvemos ao mesmo. Esa nova imaxe debería ir acompañada de outras actuacións, dunhas actuacións de fondo, porque de pouco vale ofrecerlle aos nosos veciños e a quen nos visita, pero sobre todo aos nosos veciños, que son para quen estamos aquí. De nada vale ofrecer esa nova imaxe se inverno tras inverno continuamos a ver casas a caer e solares baleiros. É dicir, iso tiña que ser a nosa prioridade. Desde o noso punto de vista, primeiro fixos o secundario e deixamos para despois a actuación que era necesaria, que era urxente. Para nós o problema segue a ser o mesmo, que nos dá a impresión de que non hai un proxecto definido do que queremos facer co casco, do que este Concello deste equipo de goberno quere facer co casco histórico. Porque imos ver, de nada serve colocar bancos, colocar novo mobiliario, se non apostamos por un modelo peonil que favoreza que efectivamente haxa quen pasee por esas rúas, quen se sente neses bancos. É dicir, as rúas seguen inzadas de coche. Por certo, no casco histórico nunca houve bancos de rejilla, pero tampouco nunca houve coches. E a dereita de Betanzos sigue dicindo que hai que aparcar no casco. Ou sexa que unhas cousas sí, pero outras non. Daquela, reitero, de nada serve facer un investimento deste tipo, apostar por unha cidade máis amable, se ao mesmo tempo non apostamos pola peonalización. De nada serve facer isto se ao mesmo tempo non desenvolvemos un plan para a dinamización do comercio que permita que se volvan a sentar comercios de proximidade e servizos administrativos para a veciñanza que vive no casco, porque iso debe ser o que nos queiramos, non? Que vivan veciños no casco. E unha vez que consigamos iso xa virá todo o resto. Desde o noso punto de vista empezouse a casar polo tellado. É dicir, había que facer antes outras cousas. Isto estivo mal, era un proxecto mal formulado, non. Mais o outro era prioritario. E o tempo corre na nosa contra. Porque, reitero, inverno tras inverno, vemos como perdemos cada vez unha xoia máis que desaparece ante os nosos ollos. E iso é o que temos que parar, porque é irreversible. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, voceira popular. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben escoitando todos os componentes deste pleno, pois casi se resumen que o casco non ten proxecto,
e creo que así é, polo menos así se demostra, e hasta que o teña non imos facer nada, que se González Villar levanta a cabeza, volve a baixala, porque se ve isto, non sei como lle sentaría. E con respecto ao que non hai coches, o sea, que non deberían aparcar coches no casco histórico, estou de acordo con eso, pero eu creo que debe levar consigo como lle diría, facelo de forma paulatina, porque se fala vostede agora mesmo cos comerciantes, con hosteleiros, etc., algúns igual lle din que non queren que nadie aparque no casco, pero a maioría, de momento, igual lles favorece que veñan. Bueno, que non sei se me poden contestar a pregunta que fixen na primeira intervención, que é que onde están o antigo mobiliario do casco e, bueno, en que condicións. Máis nada e moitas gracias. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, señor Villaverde, para gustos, colores, dicen, non? Pois, neste caso, dígolle o mesmo, para gustos, colores. Vostede, grazas pola súa interpretación no día de hoxe, na que incluso increpoume por supostamente rirme de vostede cando non o estaba nin a mirar, pero bueno, me imagino que sería algo que tería ensaiado no día de hoxe, non? Dígolle que para gustos colores, posto que isto non é un proxecto que deseñara este equipo de goberno, senón que é un proxecto que está realizado por arquitectos, urbanistas e historiadores que se preocuparon de presentarse a un concurso e que nese concurso pois gañaron ese concurso e no que todos os membros da corporación formaban parte da mesa de contratación, ata onde eu sei. E vostede mesmo formaba parte do grupo do Partido Popular o día 22 de xullo de 2024, cando na mesa de contratación se aprobou este proxecto e a adxudicación a esta empresa deste proxecto. Entón, non entendo toda a película que están a montar hoxe aquí e que veñen montando nas redes sociais, na calle, no Corre Beidile, que montan e que lles encanta montar polas ruas de Betanzos con tal de dar unha imaxe negativa de Betanzos. E son capaces de facelo aquí e en Fitur tamén. Son capaces de facelo. Sí? Esa é, como dicía a voceira do BNG, a dereita betanceira. Dar unha mala imaxe de Betanzos, quentar a xente de Betanzos e que a xente de Betanzos veña en contra do goberno municipal e de todo o que se fai. Porque é o que fan, permanentemente. Nas redes sociais, hoxe pola mañá, vostede mesmo, hoxe se vai a desmontar no pleno o de González Villar. Non desmontou nada, contounos aquí un libro, un relato, que é moi respetable, evidentemente, e será así, pero eu non son a persoa nin este equipo de goberno que deseñou. Eu lle pido un pouco de respeto a xente que traballou durante meses para deseñar estes bancos, que son arquitectos, urbanistas e historiadores. Ata onde eu sei, vostede, nin eu, somos arquitectos, nin urbanistas, nin historiadores. Pareceme ben que vostede se informe, pero insisto, para gustos, colores. E insisto, en 3 mesas de contratación deste Concello, na que vostede só era concelleiro do Grupo Popular, nunha se aprobaron estas cuestións. Na primeira, do 2 de xullo, aprobouse o tema do mobiliario, que vostede estaba no Partido Popular, e todos os integrantes desta sala forman parte desa mesa de contratación, na que o señor Rodríguez Teijo non dixo nada, que era o membro do Grupo Popular. Non sei se lle informou no seu día do que iba a acontecer en Betanzos nos próximos meses, porque son mesas de contratación que teñen unha asignación económica, que, por tanto, hai que estudar, analizar a documentación e plantexar calquera cuestión que se considere nesa mesa de contratación. Por tanto, o mesmo 6 de novembro, o 18 de outubro, cando se aprobaron todas estas licitacións e adxudicacións, na que ben se sabía e na que todos os grupos teñen a documentación para saber que era o que se iba a facer ao longo e ancho do casco histórico. O que se vai facer e o que se vai seguir facendo, porque isto comezou e ainda non rematou.
A instalación do mobiliario todavía non finalizou. As obras dos parques non finalizaron. Próximamente vais a licitar o proxecto a redacción do proxecto para a rehabilitación das dependencias da Policía Municipal para facer un importante centro de interpretación turística. A rehabilitación do mercado municipal, dinamización do mercado municipal. Eso non é un proxecto para o casco histórico. Eu recordo, levo anos de concelleiro debatindo que nunca había un parque no casco histórico. Pois vai haber non un parque, 2 parques. Renóvase o mobiliario, un mobiliario unificado, insisto, para gustos colores. A min igual non me encantan todas as pezas, hai cousas que me gustan máis e outras menos, pero sí que creo na uniformidade, na modernidade e que temos que dar pasos a cara ao futuro. Vostede creo que viaxa bastante, non? Lle gusta viaxar. Pois eu convidolle que viaxe a esos sitios que ademais quedan cerca para que vexan os cambios que están a realizar o positivo. Pode falar con alcaldes, que incluso hai algún alcalde que pode ser afín a vostede e lle dirá pois toda esta repercusión positiva que está tendo. Porque eu fun estes días a Fitur acompañando a alcaldesa e tiven a oportunidade de informarme tamén outros alcaldes e concelleiros de o que estaban a facer. Evidentemente, os cambios a veces pois non son positivos cara a xente, porque calquera cambio pois pode xerar calquera tipo de incertidumbre, pero bueno, creo que temos que mirar cara ao futuro con optimismo e sobre todo con cariño, que moitas veces parece que o cariño a Betanzos é máis o cariño ao Sillón que a Betanzos, porque dá esa interpretación pola imaxen que dan moitos nas redes sociais, que algún estará agora escribindo todo o que estou relatando no pleno, posto que está azuzado por certa xente que está nesta sala ou cerca desta sala, e que estarán criticando e dando mala imaxen de Betanzos. A mí me chama xente de fora preguntándome, que pasa en Betanzos? Que pasa en Betanzos? Claro que me chaman, porque hai unha certa xente, e logo veñen aquí e dicen, pero se está todo precioso, está todo limpo, está todo bonito. Evidentemente, hai deficiencias, pero non todo é negativo. E aquí a dereita betanceira, como non asumiu o resultado electoral do mes de maio de 2023, pois sigue na mesma liña que fan en Galicia, que fan en España e en todos lados. Cando o poder non é meu, a polo rival, ata matalo. Pois non. Aquí nos creemos neste proxecto, o vamos a seguir defendendo, estamos convencidos de que de aquí a 100 anos, pois, a arquitecta que diseñou todo isto para Betanzos, o equipo redactor deste proxecto, pois serán seguramente uns referentes da arquitectura e do mobiliario que podan deixar e da pegada que deixen en Betanzos cara a posteridade. Porque imagínome que tamén González Villar, no seu día, pois cando implementou certas cuestións, algunha que comparto con vostede, pois tamén xeraría pois certa controversia. Pero bueno, eu insisto e animo a todo o mundo a respetar o traballo da xente que sabe, non deste equipo de goberno, e sobre todo que miremos eso con optimismo, Betanzos, e que vendamos o mellor Betanzos posible, non un Betanzos gris que é o que pretenden algúns e algunhas. Nada máis nesta intervención e nada máis. E, bueno, perdón, alcaldes, por aclarar ya a portavoz popular, decirle que todas as sinaléticas que se están retirando, algunhas non se retiraron, sino que quedan debaixo das novas, están debidamente guardadas e custodiadas en dependencias municipais. Nada máis e moitas grazas. Ben, antes de dar paso á votación, quero puntualizar algunhas cousas. En primeiro lugar, citouse aquí que esta foi unha oportunidade perdida. Eu entendo que a voceira nacionalista quere decir con esa expresión, pero polo contrario creo que os fondos europeos foron e están a ser unha gran oportunidade para Betanzos e para moitos outros lugares como Betanzos, porque supoñen inversións importantísimas que doutro xeito pois ou serían moi ralentizadas en moitísimo tempo ou non poderían ser. Entón, aí teño que discrepar por completo. Creo que son unha boa oportunidade. Este proxecto en concreto, que se coñece como de mercados sostibles, non é un proxecto aislado, senón que vai en concordancia
coa rehabilitación e despois dinamización do mercado de abastos e tamén con ese plan de sustentabilidade turística que comenzará agora en breve, e o Gallá puidese ir acompañado de máis inversións, e supoñen pois un conxunto de actuacións que sí que houbo que adecuar ao que dentro de cada unha das subvencións se podía solicitar, non se podía solicitar o que se quixera, como en calquera subvención de calquera administración, pero que entendemos que van a supoñer un importante avance para Betanzos e en concreto para o casco histórico tantas veces debatido nesta sala. Eu levo moitos anos de concelleira e probablemente sexa o tema máis recurrente, problemas e cuestións relativas ao casco histórico. Que se poderían facer outras cousas, que o problema da vivenda evidentemente sería prioritario, por suposto. Estamos a falar de vivendas privadas, que as administracións públicas, cando menos os concellos, non podemos solucionar. Si podemos facer políticas encamiñadas a mellorar esa situación, pero non moito máis alá. Entón, polo que respecta a esta moción en concreto, nela cítanse dous apartados só de todo este proxecto de mercados sostibles, que é a sinalética e o mobiliario urbano. Eu podo comprender que a parte estética guste máis ou menos, e hai de todo. Se é verdade que hai moita xente a que non lle gusta nada, eu tamén podería decir, que porque é así, que hai moita xente que me felicitou polo mobiliario. Por tanto, hai un debate, a uns é unhas sí, a uns é unhas non. Ata aí podemos estar todos e todas de acordo, e evidentemente estamos nunha democracia e todos podemos expresar a nosa opinión. De aí a retiralo, cando aínda non se rematou de implantar todo o que ten que ver con esta subvención de fondos europeos, xa lle digo que non. Esta é unha parte, como digo, dun proxecto moito máis grande, con uns claros obxectivos para nós no casco histórico, que era mellorar e dotar doutros servizos públicos. Mellorar servizos municipais, como do mercado de abastos, como pode ser o de rehabilitar, porque si encaixaban esa subvención e si non lo permitiron, o que hoxe en día alberga a Policía Local, porque entendemos, primeiro, porque é necesaria a súa rehabilitación, moi necesaria. En segundo lugar, porque entendemos que a ubicación da Policía Local a día de hoxe, ao mellor foi moi positiva hai décadas, pero hoxe en día entendemos no grupo de goberno que non é a máis axeitada por moitos motivos. Entón, ese edificio vaise a restaurar e vaise a dar a outros usos para a veciñanza e de cara ao turismo tamén. Entón, rehabilitando edificios municipais, creando outros servizos públicos, como esas zonas verdes que non existían no casco e que queremos prioritarias para a veciñanza, e outras encamiñadas a dinamizar a economía local, a hostalaría e ao comercio do casco, tamén tantas veces traídos a este salón de pleno, ese é o obxectivo. Decir que non hai un obxectivo para o casco histórico é falar todo o contrario da realidade. Verase no futuro, a medio ou longo prazo, se serviu de algo ou non. Pero non pola estética do mobiliario urbano, non hai un proxecto para o casco histórico, en absoluto. E xa remato dicindo que invito a toda a corporación, ao señor Villaverde, pero a toda a corporación, a que de cando en cando a nosa fantástica técnica de turismo municipal fai unha ruta guiada expresamente sobre todo o que fixo González Villar en Betanzos. Invito a todas e a todos a que a fagan porque merece a pena. E aí sí escoitaremos a quen de verdade sabe o que fixo González Villar. E ao mellor se levantara a cabeza estaba encantado. Eu son das que penso que sí.
Señor secretario, que se someta a votación este punto. Votos en contra. Abstencións. Votos a favor. Ben, pois esta moción queda aprobada co voto favorable dos concelleiros non adscritos e do Partido Popular, a abstención do Bloque Nacionalista Galego e o voto en contra do Partido Socialista. Punto seguinte. O punto seguinte é o punto quinto, moción de OBNG sobre a dotación de persoal médico no Centro de Especialidade de Betanzos. Voceiro nacionalista ten a palabra. Señora alcaldesa, o sistema sanitario público é un dos piares sobre os que se asenta o denominado estado do benestar e a situación da sanidade pública é unha das principais preocupacións da sociedade actual. Galiza padece a día de hoxe un acelerado deterioro da súa sanidade pública, que ten a súa orixe en anos de recortes e privatizacións continuadas por parte da Xunta de Galiza. Este deterioro maniféstase no aumento das listaxes de agarda para recibir atención de especialistas e atención primaria e unha cada vez máis acusada ausencia de persoal médico, de enfermería e auxiliar en todos os servizos sanitarios. No caso do Centro de Especialidades, no Bloque Nacionalista Galego, vimos denunciando ao longo dos anos a carencia de persoal médico suficiente, a necesidade de persoal de pediatría ou a falta de persoal para cubrir as baixas e as vacacións dos facultativos sanitarios. Esta situación, lonxe de solucionarse, vense agravando ano tras ano e concurso de traslados tras concurso de traslados. No caso específico do persoal de pediatría, somos coñecedores de que despois do último concurso de traslados e da asignación dos novos pediatras ao noso centro de especialidades, se está a comunicar ás familias que acaban de ter bebés que as pediatras non teñen cupo, forzándoas a presentar escritos para que se lle asigne un pediatra aos seus fillos e fillas. Esta situación, que se produce mesmo cando se debe asignar un pediatra por agrupamento familiar, resulta intolerável. Exiximos unha solución desde o Sergas e a Consellería de Sanidade. É, por todo o exposto con anterioridade, polo que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate e aprobación polo Pleno deste Concello esta moción, propondo a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar a Consellería de Sanidade a dotar de todas as prazas de pediatría que sexan necesarias para cubrir as necesidades do Centro de Especialidades de Betanzos. Segundo, instar a Consellería de Sanidade a dotar de todas as prazas de especialistas médicos e de persoal sanitario que sexa necesario no Centro de Especialidades de Betanzos. Terceiro, facultar á Alcaldía e á Concellera en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir estes acordos. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, somos conscientes de que a falta de profesionais médicos de atención primaria, en concreto de pediatría, é un problema generalizado en todas as comunidades autónomas de España, é dicir que afecta a rexións gobernadas por diferentes partidos políticos. Cal é a realidade? Pois a realidade é que nos últimos anos non se formaron os suficientes profesionais para dar o relevo a unha xeración moi numerosa que agora mesmo se está a xubilar. Nós podemos darlle as voltas que queiramos, pero a realidade é que as listas de contratación están baleiras, non hai profesionais dispoñibles. Tendo isto claro, caemos na lógica de que este non é un problema exclusivo da Xunta de Galicia, mas si é verdade que nós tampouco temos nada en contra dos acordos que nos propón o BNG na súa moción, polo tanto non imos a ser obstáculo para a súa aprobación. Moitas gracias. Moitas grazas. Voceira popular. Moitas grazas, señora alcaldesa, e moi boa noite a todas e a todos. Ben, como decía agora o concelleiro non adscrito, penso que por todos é coñecido a situación
do sistema sanitario galego, pero neste caso tamén pois do conxunto do Estado español. Creo que todos sabemos que un dos retos grandes que teñen os servicios de saúde precisamente pois é ese déficit, non, de profesionais en determinadas especialidades, sendo unha delas especificamente a de pediatría. Bueno, pois como decía tamén o concelleiro non adscrito, pois é algo que non é un problema único exclusivo da Comunidade Autónoma de Galicia, senón que en Galicia pois se levan moitos anos ofertando 100% das prazas acreditadas e as listas de contratación. No caso de pediatras están a cero. Tamén creo que por todos é coñecido os pasos que foi dando non só Galicia, senón outras comunidades, precisamente para tratar de atallar este problema, que é un problema moi gordo. Un problema moi gordo para o conxunto do Estado, pero o que nos preocupa a nos é Galicia, e neste caso concreto o noso concello, o Centro de Saúde. É certo tamén que dende setembro do ano pasado, unha das pediatras que está asignada ao Centro de Especialidades de Betanzos ten unha reducción de xornada que evidentemente é totalmente legal e é unha ausencia que está reglada e regulamentada. E, polo tanto, si ocasiona, lóxicamente, algún que outro problema. Tamén é certo que a cantidade de pediatras que hai neste centro de especialidades, digamos que os cupos manteñen o que marca o sistema sanitario español. Pero, aquí estamos a falar de nenos, evidentemente de nenas, e non de cupos e de datos, pero, aí están, quero dicir, eso, o que son as normas e os regulamentos, evidentemente, tamén hai que cumplilos e non se poden incumplir. Evidentemente, nós non estamos en desacordo con esta proposta que presenta o BNG, pero tampouco podemos aprobar algo que non se podería cumplir, porque, evidentemente, se non hai profesionais para contratar, pois non se poden cumprir os acordos que aquí plantexan. Por iso, polo que nós propoñemos, facer unha emenda de engádega no que respecta aos puntos 1 e 2, que sería engadir sobre o xa exposto sempre que haxa profesionais dispoñibles para a súa contratación. E despois non nos podemos olvidar das competencias e das responsabilidades tanto das comunidades autónomas como do Estado español, e tamén sería o Goberno de España o que tería que adoptar as medidas necesarias para facilitar que haxa os suficientes profesionais sanitarios, neste caso na Comunidade Autónoma de Galicia, para que se poidan contratar. Máis nada e moitas gracias. Moitas grazas, voceiro socialista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, entre un baile de números sobre pediatras disponibles, orzamentos, prazas sin cubrir, e entre poñernos de lado dos nosos veciños e das nosas veciñas que están a sufrir na súa propia pel a non prestación de servicios públicos básicos, está claro do lado de que se vai a poñer, e sempre se pon este grupo de goberno. Evidentemente vamos a estar ao carón da veciñanza betanceira. E a realidade, a maiores deses bailes de números e de datos, a realidade é que se hoxe queremos pedir unha cita de atención primaria no noso ambulatorio, a primeira disponible é o 6 de febreiro, máis dunha semana para poder ir a unha cita de atención primaria. Iso que necesitamos é unha analítica, pois a primeira cita disponible a día de hoxe é o día 11 de febreiro, polo tanto, semana e media, cando, como fai un par de anos, fai 3 anos, tardábase 2-3 días en ter cita para o especialista e bastante menos dunha semana para ter cita para unha analítica. E o que si é grave é que
os nenos e as nenas que están a nacer pois nacen cunha barra debaixo do brazo da man, pero sin pediatra asignado porque non teñen cupo para poder ser atendidos. E xa sei que moitas ocasións usa e amplía un cupo a un pediatra existente e, polo tanto, ten que asumir máis traballo e, polo tanto, menos atención, posto que as horas de atención seguen sendo as mesmas para ter máis pacientes, ou se lle asigna a un médico de familia que non a un especialista en pediatría. Polo tanto, esa tampouco pode ser a solución. E por que chegamos a isto? Pois ahora si vou entrar nese baile de números. Evidentemente, non hai prazas formadas e a culpa, como sempre, antes era de Felipe González, ahora é de Pedro Sánchez, pero a realidade é que no ano 2023 o Estado español lle ofertou 725 prazas de formación para Galicia e deixou 105 sin cubrir, sin demandar. Polo tanto, non era necesario o que se lle ofrecían. Que nos anos anteriores quedaron sin formar en Galicia 180 médicos de atención primaria, a pesar de que lle foron ofertadas por parte do goberno central. Foi esta comunidade autónoma a que renunciou a formar a esos 180 médicos e, polo tanto, a día de hoxe hai 180 menos profesionais que poderían estar. E por qué? Porque Galicia é a segunda comunidade autónoma que menor porcentaxe dos seus investimentos dedica a sanidade. E de aí, unha das emendas do Grupo Parlamentario do Partido Socialista aos orzamentos da Xunta de Galicia para o ano 2025 ia encamiñada en inyectar fondos nesa partida de asistencia de atención primaria. A segunda comunidade porcentualmente detrás de Madrid. Somos unha das peores comunidades en ratios tanto de médicos e médicas como de enfermeiros e de enfermeiras por cada 1000 habitantes. Temos uns dos peores ratios en saúde mental e somos a terceira comunidade autónoma pola cola en número de matronas. Este é o panorama da sanidade galega. Polo tanto, a moción totalmente acaecida, posto que os nosos veciños, as nosas veciñas non teñen cupo para as súas crianzas a día de hoxe. Polo tanto, vamos votar de forma favorable. Moitas grazas. Voceiro nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Hasta onde eu sei, a materia en educación universitaria da Xunta de Galiza, depende da Xunta de Galiza aquí en Galiza. Eu creo que o problema é que os profesionais formados marchan fora polas condicións laborais que teñen tamén desde a sanidade pública galega que se está deteriorando a uns pasos axigantados mesmo a hora de contratar o persoal e entón aquí os formamos, aquí gastamos os cartos en formalos e unha vez que están formados donde están xenerando beneficio co seu traballo é fora daqui. Eso temos que telo en conta. A sanidade pública no noso país está cada vez nunha situación máis precaria e Betanzos e a nosa comarca non son unha excepción. No tema concreto do servizo de pediatría levamos anos denunciando os recortes de persoal. Xa no ano 2018 o Bloque Nacionalista Galego no Parlamento de Galiza trasladaba o deterioro que estaba sufrindo o servizo de pediatría na nosa comarca, con pediatras compartidos entre varios concellos, baixas e vacacións que non se cubren. No caso do Centro de Saúde de Betanzos, a supresión en 2023 do servicio de pediatría polas tardes, como xa denunciamos dende o Bloque Nacionalista Galego. Na actualidade, no Centro de Saúde de Betanzos contamos con dúas prazas de pediatría, as dúas de mañá, e que xa teñen o cupo completo. É imprescindível contratar persoal, concretamente en pediatría, pero tamén noutras especialidades do Centro de Especialidades de Betanzos, como matrona ou psiquiatra, para non ter que desplazarnos á Coruña ou, no caso da atención pediátrica, estánlles adxudicando
o pediatra compartido entre Abegondo e Oza Cesuras, co desplazamento que conleva a uns concellos escasamente comunicados mediante transporte público. Por todo o exposto, pedimos o apoio de toda a corporación para pedir á Xunta un servizo sanitario de calidade en Betanzos e en toda a nosa comarca. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, concelleiro nacionalista. Perdón, non adscrito. Galeguista sí, nacionalista non. Grazas, señora alcaldesa. Ben, nós, aínda que é verdade que non compartimos probablemente a maioría da diagnose que fai o voceiro do BNG, sí que é verdade que os acordos desta moción o que están a pedir é que se cubran todas as plazas de pediatría, de especialistas médicos e de persoal sanitario do Centro de Especialidades de Betanzos. Penso que todos os veciños do noso concello están de acordo en que isto, máis alá de que sexa posible ou non, pois merece unha unanimidade desta corporación e poñernos de lado dos veciños e defender os seus dereitos sanitarios. Nos imos a votar favorablemente. Moitas gracias. Moitas grazas, voceira popular. Señora alcaldesa, sí, evidentemente as competencias en materia educativa, estudios universitarios, son da comunidade autónoma, pero non nos podemos olvidar que hai, bueno, nese caso, unha lei orgánica de educación que a que, digamos, pon as normas, non? Valga a redundancia, pero neste caso, no que a convocatoria das plazas MIR veñen marcadas polo Goberno de España, non se trata de escurrir o bulto, precisamente por eso propoñíamos estas enmendas, non? Tanto a punto 1 e 2 como esa posibilidade de engadir un terceiro punto. Por certo, agora, mentras se debatía esta moción, pois as miñas compañeiras miraron e unha delas ten cita para mañán ás 8:45 da mañán para pediatría e outra para o médico de familia para mañán ás 12 da mañán. O teñen aí as capturas por si alguén as quere ver. Evidentemente, nos xa o dixen, estamos de acordo, quero decir, con isto e é importante seguir dando pasos e mellorar, non hai ningunha dúbida, sempre que haxa a posibilidade. Entendemos que non aceptan as emendas, polo tanto, pois nos vamos a abster, pero que isto non se vai a poder cumplir polo de agora, que foi o que intentei explicar. Máis nada e moitas gracias. Voceiro socialista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Celebro que a vostede atenda mañán, a min o día 6 de febreiro. O celebro. O 6 de febreiro. Pediatra non, porque xa cumplín os anos fai tempo, pero no meu médico, eu non interrompín a ninguén, o sea, o Partido Popular deu un dato e eu din outro, e é tan real como queda a vostede. A min aténdeme o primeiro día, o 6 de febreiro, e se teño que ir a facer unha extracción de sangue, o día 11 de febreiro. E é certo, o Goberno do Estado é o que convoca as plazas MIR. Entonces, por que no ano 2023 o Estado convocou 725 prazas para Galicia e Galicia só demandou 620? Decisión política, decisión técnica. Decisión política a todas luces. Por lo tanto, deixouse informar 105 médicos no ano 2023. E por que nos anos anteriores deixouse informar 180 médicos de familia? Porque non lle interesou polo desmantelamento da sanidade pública galega, que é o gran resumo, e as consecuencias son estas, que os veciños e as veciñas de Betanzos teñen que ir a Oza Cesuras, con todos os meus respetos para os veciños de Oza Cesuras, a ser atendidos polo pediatra. Pero claro, cando nesa vivenda non hai un vehículo, e teñen que ir a Oza Cesuras a unha urxencia, pois, ou unha consulta, perdón, urxencias irán aquí, que non hai pediatra en urxencias, posto que só hai en turno de mañán, pois teñen que ir en taxi. Pero bueno, os taxistas tamén necesitan facer negocio, evidentemente, que teñen que pagar os seus impostos. Nada máis que engadir. Moitas grazas. Señor secretario, que se someta a votación esta moción. Votos en contra. Abstencións. Votos a favor. Ben, pois esta moción queda aprobada cos votos
do Bloque Nacionalista Galego, dos concelleiros non adscritos e do Grupo Socialista e a abstención do Partido Popular. Punto seguinte. O punto seguinte é o punto sexto, que é a moción do BNG sobre a convocatoria das subvencións municipais en concorrencia competitiva para o ano 2025. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas. O pasado ano 2024, grazas ás múltiples demandas durante os últimos anos do grupo do BNG, conseguimos que o Goberno local modificara o sistema polo que se concedían as subvencións no Concello betanceiro. Dun sistema onde máis do 80% das subvencións se concedían de forma nominativa, sen ningún sistema nin criterio obxectivo de valoración, a un sistema onde a maioría destas axudas se conceden por concorrencia competitiva, garantindo a igualdade de condicións no acceso aos cartos públicos. Porén, no pasado ano, a pesar da insistencia do noso grupo, as bases das subvencións para entidades deportivas, culturais e veciñais convocáronse xa comezado o mes de decembro, cuns prazos mínimos para solicitalas e unhas cantidades que non coincidían coa suma do que se recollía no orzamento para estas convocatorias, pois en casos como os das subvencións para entidades culturais víanse reducidas as contías. Ademais, houbo tipos de entidades como as ambientais ou as comisións de festas que se viron excluídas destas convocatorias de subvencións municipais. Mesmo nas 3 únicas subvencións que se concederon por concorrencia competitiva, houbo modificacións nos convenios asinados con respecto a outros anos en que se negociaran estes cambios con entidades solicitantes. Todo isto provocou descontento no tecido asociativo do noso Concello, polas dificultades que supón a tardanza na convocatoria, os escasos prazos e a inseguridade sobre as convocatorias á hora de realizar e programar as súas actividades. Situación esta da que é responsable o Goberno local e que é importante corrixir en vindeiros anos. Por todo isto, traemos a pleno a aprobación dos seguintes acordos. En primeiro lugar, instar o Concello de Betanzos a que resolva o antes posible as subvencións do ano 2024 e que se proceda ao seu pagamento. En segundo lugar, instar o Concello de Betanzos a que o antes posible, sempre antes da metade de ano, se convoquen as subvencións en concorrencia competitiva do ano 2025, coas contías que recolle o orzamento prorrogado actualmente en vigor. En terceiro lugar, instar o Concello de Betanzos a que nestas subvencións para o ano 2025 se garanta que poidan presentarse cunhas bases específicas todas as entidades que desenvolven traballo asociativo no noso Concello, incluídas as entidades ambientais ou veciñais, as comisións de festas e outras. E, en último lugar, facultar a alcaldía concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumplir estes acordos. Grazas pola atención. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Entendemos que hay que pagar las de 2024 antes de complicar las de 2025, pues tienen mucha importancia para muchas asociaciones desarrollen su labor. Y en relación a las de 2025 concordamos que deben convocarse a la mayor brevedad, para que las que lo soliciten tengan conocimiento de lo que van a disponer para desarrollar sus actividades. Nuestro voto es favorable. Moitas grazas. Voceira popular. Grazas, señora alcaldesa. Ben, pois, evidentemente estamos de acordo, non? Con todo o que se expón nesta moción. Bueno, pois, recentemente acudimos ao Consello Municipal de Deportes, onde pois, o concelleiro delegado de Deportes pois, fixo un balance, non? Do ano 2024 e máis tamén se falou do ano 2025, xa expuxo ali pois cal é o motivo ou cal foi o motivo de que esta convocatoria non do ano 2024 pois se publicara no mes de decembro. Si é certo que tamén comentou que aquelas entidades deportivas que solicitaran o anticipo dese 80% xa o tiñan cobrado e quedou non de informar pois cando se procedería ao pago do 20% restante daquelas entidades que pediron anticipo e o 100% daquelas que non o pediron. E si que nos gustaría, non sei se teñen os datos agora mesmo para poder decilo. Despois, outra das cousas que comentou que a min, a verdade, deixoume un pouco abrallada e incluso preocupada, non? Porque dentro dese repaso da convocatoria de axudas falaba de que foron 15, se non me equivoco, as entidades deportivas que solicitaron a subvención e que, segundo os criterios de valoración da orde da convocatoria, se exixía que acadaran un mínimo de 40 puntos para poder acceder á axuda. E que dentro desas 15 entidades que solicitaron, 6 non chegaban a esa puntuación mínima de 40 puntos. E que entón a Comisión de Valoración decidiu anular ese punto. E, bueno, sí que
naquel momento, pois, eu dixen que non era o sitio para falar deso, pero penso que este é o sitio adecuado. E entón sí que me gustaría que nos poideran aclarar si eu fun a que entendín mal ou si realmente isto foi así. Pero, bueno, centrándonos e volvendo á moción, evidentemente estamos de acordo con ela, é importante, bueno, pois, ir pulindo, lóxicamente, as bases da convocatoria, porque sempre que se fai algo por primeira vez, sempre precisa, bueno, pois, de certa flexibilidade para a súa mellora. E si que nos gustaría tamén, pois, cando se vayan a convocar, pois que teñamos posibilidade incluso de poder facer achegas, porque tamén os clubs deportivos así non lo reclaman, como pode ser, bueno, pois que se teña en conta que as entidades que teñen persoal contratado ou que están en ligas ou en competicións, bueno, pois de alto nivel e, polo tanto, pois os gastos evidentemente son ou poden ser maiores que os de outras entidades. Máis nada e moitas gracias. As grazas. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Boa noite a todos e todas. Concordamos extensamente co que na moción se plantexa. Votaremos a favor dos acordos que se redactan nela. E, por suposto, traballaremos para cumprir todo o que neles se recolle. Con todo, debense facer varias puntualizacións para tratar de explicar e dar luz a varias das cuestións que se plantexan na exposición de motivos. No primeiro dos parágrafos afírmase que as subvencións que se concedían de forma nominativa non seguían ningún criterio objetivo de evaluación. Tal como se redacta, parece demasiado injusto outorgar as cantidades previas ao cambio de modelo que se daban aos clubes, cando efectivamente se tiveron en conta as actividades que desenvolven, os gastos ocasionados por o funcionamento dos clubes, os gastos que ocasiona cada federación e un sinfín de cuestións que no antigo modelo se recollía e que dista moito desa afirmación. Froito disso foron os resultados das novas líneas de subvencións, onde, por exemplo, o club que máis gastos levaba, Segos a levar, onde varios dos clubes con nominativa quedaron exactamente ou prácticamente igual que nas anteriores convocatorias e que, evidentemente, con entrada de outros, as cantidades cambiaron moitos deles. A nova liña de subvencións, en lugar de competitiva, asinada nese pacto de investidura de 2023 entre o Partido Socialista e o BNG, levouse a cabo, tal como eu mesmo dixo no Consello Municipal de Deportes e tamén a miña compañía de Cultura nese Consello Municipal de Cultura, sobre un papel en branco e que para garantir do novo modelo a tranquilidade de todo o tecido deportivo e asociativo, adaptando a convocatoria á realidade que presenta a nosa cidade coa finalidade de facer as convocatorias o máis obxectivas posibles. A inquietude, nerviosismo e intranquilidade do tecido deportivo asociativo produxose antes de traballar sobre o novo modelo de axudas, mas unha vez se foi conformando, unha vez se sentiron escoitados e valorados, unha vez se foi traballando sobre outros modelos e mesmo de outras administracións, comenzaron a confiar nel porque o traballo, pese ás múltiples casuísticas que se puidesen dar, estábase a facer da man de todos os agentes implicados. Nada temos que dicir sobre a convocatoria e os propios prazos que se estableceron nela. Concordamos plenamente en que foron convocadas moi a final do 2024. Efectivamente, as bases foron negociadas en agosto do mesmo ano, ainda que a convocatoria posterior non podía realizarse de forma inminente, senón que tivo que agardar polo pertinente informe xurídico, polo necesario informe de intervención, para finalmente poderse publicar novo e establecer así os días de presentación de solicitudes. Todo isto debese ter en conta antes de poder sacar a calquera das axudas, así se fixo. Con todo, e concordando co segundo dos puntos da moción, neste ano 2025 non ocorrerá. Non ocorrerá en parte, porque todos os agentes implicados do Concello xa somos coñecedores dos prazos e procesos previos pertinentes. E, por outra parte, porque xa non se traballará sobre o papel en branco, xa que tal como se mencionou nos dos consellos municipais celebrados, a maior parte das propias bases de axudas manteránse, modificando aquelas pequenas cuestións que poidan mellorar aínda máis o reparto desas axudas en cada convocatoria, co único obxectivo de facelas o máis realistas e obxectivas posibles. Hai un parágrafo na moción que non se entende con claridade, referido a modificacións nos convenios asinados respecto a outros anos. Entendemos que se refiren aos convenios que non se convocaron por concurrencia competitiva a 3 entidades concretas. CIE, Concilia e ACEB. Dos 3,
Solamente a CB sufriu modificacións, os outros dous seguen a concederse sin modificación. As modificacións do convenio nominativo con a CB son relativas á porcentaxe dos gastos do propio funcionamento por parte da entidade con respecto do gasto sufragado pola realización das propias actividades que desenvolve a entidade, entendendo e apoiándose na propia Lei 9/2007 de 13 de xuño de subvencións de Galicia no decreto 11/2009 que desenvolve a propia lei, onde o seu artigo 2 establece que un dos requisitos das entidades solicitantes é que o proxecto, acción ou situación financiada teña proxecto de fomento dunha actividade pública ou de interese social. Por lo tanto, o que se lle pide a esta entidade en concreto é que en relación á presentación e xustificación dos gastos relativos á subvención aporten nunha maior porcentaxe documentación relativa ao desenvolvemento de actividades que contribúan a esa dinamización social, neste caso de comercio, nun 70%, ademais de poder aportar o outro 30% documentación relativa a propios gastos de funcionamento da propia entidade. Dito todo isto, a propia entidade, a CEBE, foi coñecedora deste asunto nunha reunión onde se debatiron varios temas, pero este en concreto tamén, explicando o cambio e o porqué desta cuestión concreta. Perdí unha folla. Xa no último parágrafo da exposición de motivos, false de inseguridade das convocatorias, inseguridade para traballar ou realizar actividades. Dende o grupo de goberno debemos deixar claras dúas cuestións. A primeira delas é que todas as liñas de axudas que se conseguiron sacar no ano 2024 serán convocándose ano tras ano, e mediante o mesmo modelo de axudas. Trataremos evidentemente de sacar tamén as outras dúas que non conseguimos ofertar, mas as que xa se convocaron seguirán a facerse realidade, pulindo ademais e mellorando os prazos. A outra cuestión que debemos aclarar é que un clube deportivo ou unha asociación non pode en ningún caso planificar as súas actividades en base exclusivamente ás axudas do Concello de Betanzos ou de outras administracións. Os clubes e asociacións deben planificar e realizar as súas actividades, como ata agora fixeron, con os en axuda directa do Concello, para posteriormente, e con compromiso deste grupo de goberno, poder subvencionar parte ou a totalidade delas, sempre posterior á súa realización, evidentemente. Iso é algo que debe quedar claro porque o espírito das axudas a entidades, sexa cal sexa a administración que se oferte, é o mesmo, axudar a entidades a sufragar actividades realizadas ao longo dun período concreto de tempo. E así se fixo, e así se fai, e se seguirá a facer. Insistimos no mesmo, corrixiremos prazos, puliremos todo aquilo que non se ve como se esperaba, manteremos todo o que sí resultou positivo, que foi moito, sempre da man das entidades, pero tamén sempre da man dos servicios de intervención e a administración do Concello de Betanzos. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas. Voceira nacionalista, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, eu creo que todas as aquí presentes somos conscientes do moito que traballou o BNG de Betanzos, do moito que insistimos ao longo dos anos para que se producise efectivamente ese cambio de modelo de subvencións nesta institución. Foi un dos aspectos que pedimos, que exiximos que se incluíse no pacto de investidura e estivemos traballando de maneira conxunta durante meses para acordar un novo modelo consensuado. Como se di na exposición de motivos, e como dicía tamén o voceiro do equipo de goberno, foi en agosto de 2024 cando se daba por concluído esa negociación, se daba por pechado ese novo modelo de subvencións por concorrencia competitiva, aínda que non se fixeran públicas ata comezos de decembro. Iso sí, con algúns cambios nos referente aos prazos e as contías, e tamén ficaron sen convocar dos tipos de subvencións que teñamos acordando. Claro, o problema ven por ese malestar que nos transmiten as diferentes asociacións, os diferentes clubes, e que se manifestou logo públicamente tanto no Consello Municipal de Deportes como no Consello Municipal de Cultura. Ese malestar ten que ver por cuestións como as que referíamos antes, claro, os prazos, esa escaseza nos prazos, esa diminución neses 10 días naturais hábiles que se tiñan negociado por 10 días naturais e sobre todo polo momento da convocatoria, que era moi a finais de ano. Podemos entender que sí que a burocracia é lenta, mas dende logo a cuestión dos prazos é moi mellorable e debe ser corrixida de cara a futuras convocatorias. Nos pedimos que se resolvan xa canto antes as subvencións de 2024 para evitar que esas asociacións, eses clubes deportivos, esas asociacións culturais e o resto das asociacións
vivan na incerteza de saber con que fondos contan para desenvolver as súas actividades e que se convoquen xa as de 2025 para evitar precisamente esa problemática para as asociacións. E a respecto do que dicía o voceiro do equipo de goberno, si ese parágrafo que lle resultaba confuso na exposición de motivos facía referencia aos convenios nominativos, esos 3 convenios nominativos que se siguen a asinar con 3 asociacións en concreto. Esas asociacións manifestan-nos que hai unha serie de cambios que non se consensúan con eles e que lles gustaría cando menos que tivesen sido negociados ou que se abrise unha negociación con eles para introducir esas mudanzas. En resumo, nós o que agardamos é que esas palabras que nos expresa o voceiro do equipo do goberno, ese compromiso que adquire de mellorar os aspectos que son mellorables e de manter os aspectos que si foron positivos, pois ese compromiso se cumpra, porque non sempre cumprimos a nosa palabra e agardamos o mesmo pola súa parte. Nada máis. Moitas grazas, concelleiro. Simplemente dar las gracias por esta explicación tan clara que nos dio el concelleiro. Nada máis. Moitas grazas, voceira popular. A primeira intervención, grazas. Moitas grazas, voceiro do Grupo de Goberno. Ben, quería aclarar ese punto que mencionei no Consello Municipal de Deportes e que facía agora referencia a señora do Partido Popular respecto dese mínimo do 40% que estaba establecido en un artigo que agora de memoria non recordo, e que esa comisión de valoración optou e aconsellou que de aplicar ao 100% ese artigo quedarían 6 entidades deportivas fora da convocatoria por non cumprir ese mínimo de 40 puntos. Como xa expliquei na miña primeira intervención e como tamén expliquei nese Consello Municipal de Deportes, nesta ocasión, nesta primeira convocatoria, sí que se optou por apoiarnos tamén nesa comisión de expertos cando nos suxiren que se modifique ese criterio, porque entendemos que o espírito destas mocións e deste cambio de modelo era a cabida de todas aquelas que ata o de agora non tiñan cabida con subvención nominativa. Como expliquei nese Consello Municipal de Deportes, igual que existen nas convocatorias de concorrencia competitiva das outras 2 administracións desta comunidade autónoma, temos que poñer un mínimo porque non todo vale, non todo pode entrar, e ese mínimo, tal e como dixen nese Consello Municipal de Deportes, terá que ser adaptado para que ninguén quede fora, pero que tampouco se convirta en unha mala praxis destas convocatorias deportivas. Por lo tanto, seguirá a poñerse un mínimo nas seguintes convocatorias que se convoquen e puliremos ese aspecto, como tamén outros que tamén mencionou a voceira do Partido Popular e que tamén a nós, a min personalmente como concelleiro delegado de deporte, xa me achegaron diferentes clubes deportivos para ter en conta outros criterios que non se tiveron ou adaptar incluso algúns dos que xa se tiveron en conta, evidentemente para facelas o máis obxectivas posibles. Pero bueno, o que optou este equipo de goberno con esta primeira liña de axudas, falo de materia deportiva porque me toca un pouco máis a mí personalmente, foi dar cabida a todas as entidades deportivas, quedaban 6 fora e iso consideramos que non podía ocorrer e que, bueno, se pulirán todos estes aspectos, moitos outros que serán evidentemente consensuados con todas as entidades deportivas, que celebraremos pois nos consellos municipais correspondentes ou en reunións unilaterais correspondentes cos diversos clubes e que nos fagan tamén todas as súas achegas. Nada máis nesta segunda intervención. Ben, pois debatido o asunto, señor secretario, non teño claro os votos, así que se proceda á votación. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Ben, pois queda aprobado por unanimidade este punto e pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte é o punto 7º, moción do BNG sobre a convocatoria da Comisión de Seguimento dos entes no que participa o Concello de Betanzos. Voceira nacionalista, ten a palabra. Grazas, boa noite a todas. O Pleno de Organización Municipal da presente legislatura, que se desenvolveu en xullo do 2023, acordou, entre outras cuestións, a creación dunha comisión informativa para que o Goberno local
puidese dar conta aos demais grupos da oposición dos acordos adoptados nos múltiples entes de carácter supramunicipal nos que participa o Concello de Betanzos. A creación desta comisión foi unha das consecuencias do acordo de investidura entre o PSOE e o BNG, e tería que reunirse despois de celebrarse as reunións destes entes para dar conta da información e dos acordos adoptados. No obstante, en pasadas semanas, os membros da mesa de contratación tivemos información de que en marzo do pasado ano o Concello de Betanzos asinou un convenio coa Reserva da Biosfera das Mariñas Coruñesas e Terras do Mandeo que permitiría, segundo informou o secretario, que a mesa de contratación do Concello de Betanzos leve a cabo os contratos deste organismo. Desde o mes de marzo non se deu conta na comisión de seguimento creada para tal fin da asinatura deste acordo. Do mesmo modo, os membros da corporación estamos coñecendo a través dos medios de comunicación dos acordos do Consorcio das Mariñas sobre a contratación da xestión e do tratamento do lixo e mesmo da posición que o goberno local de Betanzos defende nestas reunións. Desde o BNG pensamos que é fundamental que os grupos políticos e o conxunto da veciñanza teñan toda a información sobre temas que nos afectan directamente e que se debaten nestes entes supramunicipais. E por todo, exposto con anterioridade, por o que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego traemos a aprobación deste pleno os seguintes acordos. Que se convoque coa periodicidade necesaria sempre en caso de reunións doutros entes supramunicipais en que participa o Concello de Betanzos a comisión de seguimento creada para tal fin e se facilite aos membros da corporación toda a información e a documentación sobre os debates e acordos destes entes. E 2, facultar a alcaldía e a concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumplir estes acordos. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Concelleiro non escrito. Aldesa, nosotros non somos conscientes dese convenio con a Mesa de la Biosfera, pois non formamos partes de la mesa de contratación. Ahora bien, siendo sabedores de la situación del consorcio con la contratación de las basuras, consideramos necesaria convocar esta comisión con máis frecuencia. Nuestro voto será favorable, por supuesto. Moitas grazas. Voceiro popular. Grazas, señora alcaldesa. Ben, dentro do Partido Popular sempre nos gusta destacar a importancia da xestión transparente e da comunicación fluida en todos os asuntos que competen ao Concello. Por ende, nos que competen aos entes supramunicipais. Por iso compartimos a preocupación do bloque. Entendemos que a Comisión de Seguimento debe cumprir a súa función, que é informar puntualmente sobre os acordos adoptados. É certo, e valoramos a información que recibida o 10 de decembro na Comisión de Entidades da que se informou da xestión do lixo por parte do Consorcio das Mariñas. Mais ben, na prensa xa estaba o 18 de xullo este tema. No caso do convenio asinado en marzo coa Reserva da Biosfera, tamén nos enteramos no mes de decembro deste tema. Ben, apoiaremos esta moción porque entendemos que reforzar a transparencia e garantir a información a todos os grupos e por ende aos veciños ten que ser de máxima prioridade. Mais nada, gracias. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Ben, moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, se fala na moción de un dos primeiros parágrafos, non, que sustenta a exposición de motivos sobre a falta de descoñecemento hasta pasadas semanas dunha asignatura dun convenio que a Reserva da Biosfera, e o recriminaba agora o voceiro do Partido Popular que en aras da transparencia que non se enteraron tampouco hasta decembro desta cuestión. E sí, é certo, non se convocou ningunha comisión de entes que participa o Concello para informar desta asignatura dun convenio. Pero hai unha frase dos monches benedictinos que decía ora et labora, e cando se convocou o pleno da sesión ordinaria do mes de abril do ano 2024, o señor voceiro do Partido Popular, se leera a documentación na relación de decretos, de se dar conta, o 6º decreto di Convenio de colaboración da Asociación de Desenvolvemento Rural Mariñas Betanceiras, entidade xestora da Reserva da Biosfera Mariñas Coruñesas e Terras do Mandeo, con Concello de Betanzos para
executar o plan de sustentabilidade turística de destino, Reserva da Biosfera Mariñas Coruñesas, destino de ecoturismo familiar, neutro en carbono, no marco do Plan de Recuperación e Resiliencia de Fondos Europeos. Por lo tanto, esa transparencia e ese acceso á información a tiveron vostedes ca convocatoria do pleno do mes de abril do ano 2024. Se leran a documentación, o podían comprobar. Ben, se fala tamén na moción de que os acordos do Consorcio das Mariñas están sendo coñecidos polos medios de comunicación e quero aclarar que, efectivamente, novamente, non se convocou oficialmente a comisión creada para unha xuntanza e dar explicacións ao respecto, pero sí se mantivo unha xuntanza informativa cos grupos municipais e creo que había tamén un representante dos non adscritos, unha xuntanza que durou máis de 2 horas na que a alcaldía informou en datas pasadas de cal era a situación do Consorcio das Mariñas, do que se estaba a falar nesas xuntanzas e nesos plenarios e que se estaba pendente de recibir unha serie de informes e que, cando estivesen emitidos, pois se convocaría a pertinente comisión xa de forma oficial. E quero entrar no asunto do convenio coa Reserva da Biosfera porque quero poñer en riba da mesa varias explicacións para que a veciñanza saiba do que estamos a falar. A Reserva da Biosfera solicitou no seu momento unha axuda para elaborar un plan de sustentabilidade turística como destino de ecoturismo familiar dentro dunha convocatoria á cal non podían acudir ningún dos concellos galegos por si sós, porque eran unha liña de axudas destinados a entes de xestión turísticos. Polo tanto, os concellos que conformamos a Reserva da Biosfera non podíamos ir de forma individual a este tipo de convocatorias, pero a Reserva falou cos concellos e solicitou unha axuda de 1,5 millón de euros que foi aprobada pola Secretaría de Estado do Turismo e pola Xunta de Galicia para que os concellos nos que se vai a levar a cabo este proxecto, que son Abegondo, Aranga, Arteixo, Bergondo, Betanzos, Cambre, Carral, Coirós, Culleredo, Curtis, Irichoa, Miño, Oleiros, Oza, Cesuras, Paderne, Sada e Sobrado, se desenvolva neles unha serie de investimentos e de accións destinadas a ese ecoturismo familiar sustentable e que non teñen que aportar ningún fondo económico, posto que estas axudas son financiadas ao 100% polos fondos de resiliencia, os fondos Next Generation. Como a Reserva non é unha administración local e en base á normativa destes fondos é necesario que un concello actúe como entidade colaboradora baixo a responsabilidade e a dirección da entidade executoria, é dicir, da Asociación Mariñas Betanzos, un dos concellos se tiña que ser nomeado como entidade colaboradora. No seu momento inicial, pola disposición da Secretaría do Concello de Abegondo, que estaba a colaborar en toda a conformación deste proxecto e outros tales que se levan a cabo dende a Reserva, pois foi o Concello de Abegondo o que actuou como entidade colaboradora. Dousa circunstancia que a Secretaría do Concello de Abegondo, que era a Secretaría do Concello de Betanzos naquel momento, de forma compartida, deixou de ser secretario no Concello de Abegondo, veu para Betanzos de forma con praza en propiedade e nese momento pasou a actuar como concello colaborador o Concello de Betanzos mediante ese convenio que se asinou no mes de marzo e que se deu conta del no mes de abril. Polo tanto, actuamos como concello colaborador por imperativo legal e por responsabilidade. Pleno tras pleno, todos os grupos reivindicamos o papel que Betanzos debe de asumir como cabeceira de comarca. Eu creo que estamos ante un claro exemplo no que Betanzos está actuando como cabeza tratora dun proxecto. E esta mesma situación viviuse no plan turístico de actuacións no camiño nos concellos que conforman o camiño inglés. Na anterior legislatura se conseguiron preto de algo máis, 902.000 euros para levar a cabo diversas actuacións en todos os concellos que formamos parte desa subvención capitaneada polo Concello de Ferrol e que, pola negativa do Concello da nova corporación do Concello de Ferrol a seguir
capitaneando este proxecto, pois o Concello de Betanzos ten que devolver preto de 200.000 euros de fondos europeos e non pode levar a cabo as infraestructuras que ían incluídas nese proxecto. E non só o Concello de Betanzos, hai que devolver os 902.000 euros de forma íntegra. Evidentemente, non houve ningún tipo de gasto en obras, si gastos para a preparación dos proxectos e gastos de persoal, de técnicos do Concello, pois que tuveron que facer as súas achegas e contribucións para solicitar naquel momento esta axuda. Polo tanto, dende o Concello de Betanzos non estamos dispostos a que isto suceda e entre todos queremos levar a cabo estas iniciativas que, reitero, se van a acometer en todos esos concellos que citei e que, no tocante ao Concello de Betanzos, entre outras, son as seguintes. Identificación de residuos abandonados na ría de Betanzos e río Mandeo, estudo para buscar un novo uso e reutilización destes residuos. Un proxecto piloto de eliminación de barcos abandonados na ría de Betanzos e outros residuos da ría. A tematización de equipamentos como rede de centros de interpretación do territorio, Reserva da Biosfera Mariñas Coruñesas, entre os que se atopa o Museo das Mariñas. A realización de modelos de ordenanzas municipais para fomentar a economía circular, xestión de auga, residuos, mobiliario urbano, ruidos, iluminación, normativa paisaxística, mercados e feiras, utilización do produto local. Deseño de bases para a implantación dunha fiscalidade verde nos concellos da Reserva da Mariña Coruñesa, guía de compra verde pública para a organización de actos e eventos públicos sostibles. A elaboración dunha bolsa de proxectos para a compensación da pegada do carbono turística a través de proxectos concretos da mellora e conservación ambiental. A instalación de puntos de recarga eléctrica en cada un dos concellos da Reserva da Biosfera, polo tanto, un cargador para Betanzos, a creación das sendas ecoturísticas da Biosfera, proxecto de recuperación de antiguas sendas tradicionais dende o porto de Betanzos cara a desembocadura da ría de Betanzos, formación ao empresariado turístico local en sustentabilidade e calidade, elaboración de plataforma digital para a recompilación de incidencias e fomentar a participación cidadá, poboación local, excursionistas e turistas, mellora da accesibilidade universal no río Mandeo a través da instalación dun pantalán no Paseo da Tolerancia, creación da base náutica especializada en Betanzos para desenvolver actividades recreativas e deportivas, así como para favorecer o ecoturismo no río Mandeo e ría de Betanzos. Potenciación dos mercados da biosfera con produto agroalimentario local certificado e que potencien o papel de Betanzos como cabeceira na comercialización de produtos locais de calidade e certificados. E xa por último, deseño e produción dun modelo de caseta para a promoción da Reserva da Biosfera Mariñas Coruñesas dos seus concellos e das súas empresas certificadas en feiras de referencia a nivel estatal e a nivel internacional. De todas formas, o espírito da moción pareceme totalmente acaecido en base a maior transparencia. Temos a ferramenta desa comisión que, reitero, si é certo que esta última xuntanza para dar conta do que está a suceder no consorcio non se fixo convocando a esa comisión, pero sí citando aos voceiros e voceiras municipais, e unha vez que se teñan esos informes, pois convocarase a tal efecto. E nada máis, dende a mesa de contratación seguiremos sendo cabeza tractora para levar a cabo as licitacións como concello colaborador ca Reserva e para que todas estas obras saian para adiante e para que o resto dos concellos pois tamén poidan disfrutar deste 1,5 millón de euros e non haxa que devolvelos e que non haxa que deixar de investir nas nosas vilas e nas nosas cidades. Nada máis que engadir. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas. Insistimos neso, esta moción é de tipo constructivo, é dicir, é para que a veciñanza saipa todo o que se fai desde o Concello, os pasos que se dan e en que se invirten esas mesas de contratación e esas negociacións que se fan a porta pechada, porque sí que é verdad que a veciñanza ten acceso a estes plenos a través de internet e a través das redes, pero neste tipo de cuestións sí que é como un pouco máis pechado. Entonces, insistimos eso, no positivo desta moción, na transparencia que debemos transmitir a todos a toda a veciñanza. Agradecemos as explicacións, porque é verdad que moitas desas cousas non o sabíamos, non entendíamos por que tiñamos que ser agora a mesa de contratación da Reserva da Biosfera, con lo cual, pois eso, agradecemos sempre este tipo de explicacións e abogamos porque, pois eso, se reúnan máis veces estes entes. Grazas.
Grazas, concelleiro non adscrito. Simplemente reconocer que sí estuvimos presentes en esa comisión, nada más. Moitas grazas, voceiro popular. Me remito a mi primeira intervención, máis nada. Voceiro socialista. Nada, grazas, agradecer a confianza na explicación que din e decir que non de unha forma tan explícita e tan extensa, pero sí se explicou na mesa de contratación por parte da Secretaría Municipal o porqué de Betanzos como entidade colaboradora. Nada máis que engadir e esperemos que todos estes proxectos cheguen a bo porto e este grupo de goberno pois seguirá a apostar por eses proxectos. Ben, entendo que este punto se aproba por unanimidade de todos os grupos. Só quería aclarar algo que dixo o voceiro do Partido Popular. Esa xuntanza da que se falou e que non foi convocada de forma oficial, pero na que din unha serie de explicacións sobre o Consorcio das Mariñas, foi o 10 de decembro, e a xuntanza no consorcio da que din conta foi o xoves 5 de decembro. Non sei o que saliu o 18 de xullo, pero sería outra cousa. Ou, como expliquei nesa xuntanza, levábamos meses falando sobre o mismo e dando voltas a varios temas que todavía están sin finalizar, sin os informes finais, e que en canto se teñan darase conta a toda a corporación a través desa comisión. Quería aclarar eso. Pois, señor secretario, entendo que esta moción se aproba por unanimidade. Pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte é o punto 8º, a moción do PP para o nomeamento de Francisco Díaz como fillo predilento de Betanzos. Voceira popular, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Vou a dar lectura á moción. Francisco Manuel Díaz Pereira, coñecido por betanceiras e betanceiros, así como fora do término municipal de Betanzos como Pachico, adicou máis de 28 anos da súa vida a exercer como concelleiro da nosa cidade. Máis de 28 anos de entrega profesional e persoal que atesouran importantes logros sociais e principalmente no eido da cultura, carteira que liderou de 1983 a 2011 en beneficio de Betanzos. Destacamos entre as súas contribucións a recuperación da banda municipal, a creación e consolidación da Feira Franca Medieval, os cursos de gráfica e a xénese da Fundación CIEC, xunto ao noso benquerido e ilustre tamén fillo predilecto Jesús Núñez, o compromiso constante co arquivo e biblioteca municipais e co anuario brigantino, a contribución e o impulso de múltiples iniciativas culturais que tiveron a Betanzos como destino. É o caso da revitalización da Semana Santa ou o apoio a tradicións como as danzas gremiais, entre outras. Son labores nas cales Francisco Díaz Pereira demostrou ao longo da súa carreira un forte compromiso co fomento da cultura na nosa terra. Mais aló do seu labor profesional, Pachico demostrou amor e lealdade á nosa cidade, consolidándose como un verdadeiro embaixador da nosa identidade cultural. Proba de todo o mencionado é a homenaxe na que recentemente participaron máis de 200 de persoas e pola que queremos deixar constancia pública da noraboa e recoñecemento ao comité organizador. Polo exposto, o Grupo Municipal Popular no Concello de Betanzos presenta a seguinte proposta de acordos. 1. Instar ao Goberno local de Betanzos a realizar todos os trámites necesarios para facer efectiva a iniciativa de nomear fillo predilecto da cidade de Betanzos a Francisco Manuel Díaz Pereira Pachico e 2. E último, que a alcaldesa ou concelleiro ou concelleira no que delegue leve a bo fin os citados acordos. Mais nada, gracias. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Ben, antes de nada, apuntar un pequeno erro que hai na exposición de motivos da moción. Francisco Díaz Pereira foi concelleiro de Cultura entre 1983 e 2007. Bueno, non sei, 1983 non sei, pero sí que entre 2007 e 2011 recorden que gobernou o Partido Popular e logo, se mal non recordo, entre 2011 e 2015. Entre 2007 e 2011 creo que foi o señor Gómez Patiño que ostentou a Delegación de Cultura.
máis tarde foi a propia alcaldesa Faraldo Botán a que non delegou esas competencias, e logo pois creo que os tres concelleiros que sucederon a Pachico pois están aquí sentados, a señora Barral, a señora Hermida e a señora Veiga. Pero bueno, centrándonos na moción e partindo, en principio, apuntando a miña opinión persoal, eu teño serias dúbidas de que este tipo de recoñecemento, como é o de ser fillo predilecto da cidade, sexa para que os políticos non os entreguemos entre nós, non? Sinceramente creo que non hai maior recoñecemento para un servidor público que continuar co seu legado, co seu traballo, e que este perviva no tempo. Mais tendo isto en conta, creo que todos podemos estar de acordo en que o traballo e a implicación da persoa que hoxe nos ocupa pois trascende totalmente o ámbito político, non? De todos é sabido que estamos a falar dunha persoa que estivo traballando por Betanzos dende moitos eidos durante toda a súa vida, máis de 30 anos como concelleiro desta corporación, con todas esas iniciativas que menciona a moción do Grupo Popular, é unha persoa que unha vez deixou a política municipal segue estando activa e traballando pola cultura betanceira. Penso que despois da homenaxe do pasado sábado pouco máis hai que dicir e, por suposto, o noso voto vai a ser rotundamente favorable. Moitas gracias. Moitas grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas. O voto do BNG será abstención. Grazas. Moitas grazas. Voceiro socialista ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, vou ser un poquinho máis extenso que a voceira do Grupo Nacionalista, pero tratarei tampouco de ser moi pedante. Ben, a finais de setembro do ano pasado, un grupo de veciños e de veciñas do noso concello reuniuse ca nosa alcaldesa para trasladalle, que ian preparar un acto de homenaxe ao exconcelleiro Francisco Díaz Pereira, coñecido popularmente na nosa cidade e máis alá como Pachico. Logo desta primeira xuntanza, a continuación, o 11 de outubro, a alcaldía mantivo outra xuntanza coa persoa designada como presidente da comisión organizadora da homenaxe, e a partir de aí mantiveronse varias xuntanzas para, entre outras cuestións, explicar os preparativos que se estaban levando a cabo, para solicitar a cesión de equipamentos, é dicir, o cine Alfonsetti, a megafonía, o equipo de proxección, é dicir, disponibilidade de medios técnicos e dunha sala para poder levar a cabo esta homenaxe. Tamén para poder contar coa participación da banda de música de Betanzos, e nesta xuntanza se lle trasladou á alcaldía por activa e por pasiva o desexo da comisión organizadora de non politizar este acto de homenaxe, posto que se trataba dun acto de iniciativa popular para poñer en valor e recoñecer a labor de Pachico, tanto como concelleiro como de veciño da nosa cidade, así en aspectos sociais como pode ser a promoción do seu barrio, na participación da Peñalastras, da súa colaboración como voluntario na apertura das igrexas, como na súa colaboración na participación no patronato do Centro Internacional da Estampa Contemporánea ou na Confraría de Semana Santa. Pois ben, o sábado pasado pudemos vivir con total satisfacción e con total orgullo esta sentida homenaxe popular. Disfrutamos dun cine Alfonsetti a rebosar, dun restaurante cheo, da participación de amigos e amigas de Pachico, de veciños, de veciñas, de compañeiros, dos alcaldes que o nomearon concelleiro de Cultura, de representantes de distintas entidades que, en resumo, lle transmitiron mostras de cariño, mostras de ledicia e mostras de agradecemento pola labor levada a cabo por Pachico. En ese contexto, insisto, de iniciativa popular, sorprendentemente, o Partido Popular de Betanzos presenta esta moción uns días antes da homenaxe e a presenta sen falar co afectado, que se entera polos medios de comunicación e tal como nos lo trasladan, sen falar coa comisión organizadora. Comisión que sempre recalcou que non querían que se politizara a homenaxe. Por lo tanto, actuando en contra dos desexos desta iniciativa de carácter popular. Pero a verdade, para min isto non é o máis sorprendente. Nin o é que na moción afirmen que Pachico ocupou a carteira de Cultura dende o ano 1983 ao ano 2011, cando en realidade foi do ano 1987 ao ano 2007 e do ano 2011 ao ano 2015. E que xa nin se acordan que vostedes gobernaron do 2007 ao 2011.
Período no que, entre outras iniciativas, suprimiron a Semana Internacional do Cine ou suprimiron o Festival Internacional de Poesía creadas por Pachico, que agora o propoñen como fillo predilecto. O máis sorprendente é que presenten vostedes esta moción, cando neses 24 anos que Pachico foi concelleiro de Cultura, sufriu os ataques furibundos do Partido Popular de Betanzos, criticando a súa xestión de forma constante, sendo blanco dos azoutes do seu grupo, de forma indiscriminada, e incluso, recórdeno, chegaron a denuncialo por vía penal e tuvo que someterse a un proceso judicial que durou máis de 10 anos, dende o ano 97 ao ano 2007, no que se lle pedían un ano de cárcel e 7 anos de inhabilitación para cargo político e para ocupar para ocupar un posto de traballo de carácter público, é dicir, o cercenamento da súa vida política e da súa vida laboral. 10 anos. E agora, é ese mesmo Partido Popular de Betanzos, nun claro exercicio de filibusterismo político, que ten o cuajo de presentar unha moción para nomear a Pachico fillo predilecto cando quixeron meter na cadea e que non pudese ocupar un cargo ou emprego público neses durante 7 anos. Cousas veredes. Miren, coa presentación desta moción, na que o afectado, repito, enterouse pola prensa, volven vostedes a mostrar novamente a dobre vara de medir do Partido Popular de Betanzos. Recentemente criticou a distinción dun premio de muller emprendedora a Josefina Mosquera, por tratarse da nai da alcaldesa. Distinción que ten un único criterio obxectivo, que non é outro que un criterio aritmético, que é o número de anos que levaba aberto un negocio por parte dunha muller emprendedora en base aos datos que obran no Departamento de Urbanismo deste Concello. Pero miren, o que recoñen nesta moción non é máis que recoñecer a labor dos gobernos socialistas en Betanzos, que levan gobernando esta cidade 33 anos e situaron a Betanzos como referente cultural, non só na comarca, senón no resto do territorio. Costoulles 33 anos, pero con esta moción acaban de recoñecer o que nós sempre manifestamos cando Pachico era o centro da diana dos ataques do Partido Popular e das denuncias por vía penal que tivo que sufrir el e outros compañeiros que traballaron arreo polo desenvolvemento de Betanzos. Nada máis que engadir nesta primeira intervención. Moitas grazas, voceira popular. Moitas grazas, señora alcaldesa. Bueno, en primeiro lugar, agradecerlle ao concelleiro non adscrito que me recorde cando gobernou o Partido Popular no Concello de Betanzos, porque esta voceira ten tan mala memoria que non nos recorda. Pero, bueno, agradezolle de todas formas o recordo, igual que ao voceiro socialista. Sí recordamos cando gobernamos, pero, bueno, o Partido Popular tamén comete erros, igual que o goberno municipal de Betanzos e calquer outro goberno municipal e calquer outro partido político. Todos podemos cometer erros, evidentemente estamos a falar dun mínimo erro. Mire, nós non suprimimos ni a Semana Internacional do Cine, non suprimimos nada. É dicir, isto é unha proposta na que destacamos entre as súas contribucións 1, 2, 3, 4. Non estamos aseverando e asegurando que son as únicas contribucións desta persoa. Destacamos. Nós non suprimimos nada. Evidentemente, fixo outras moitas cousas. Veume a cabeza outro día o programa Vive a Natureza, onde eu tiven a honra, por exemplo, de participar. Moi mal lles parece. Eu creo que isto non lles debería de parecer mal en absoluto, quero dicir, que se premie a trayectoria dunha persoa que durante X anos, pois cerca de 30, realizou pois unha importante labor, que precisamente foi froito desta homenaxe popular. E por que o Partido Popular non vai a propoñer a esta persoa como fillo predilecto? Acaso o Partido Socialista, ao longo desos 33 anos de goberno, non propuxo a ninguén do Partido Popular como fillo predilecto?
porque se eu non recordo mal, sí. Entonces, igual os que teñen que repasar o que fixeron ao longo desos 33 anos de goberno son vostedes. Precisamente, digo porque outro día un dos exalcaldes da nosa cidade doume a noraboa para que lla trasladara a todos os membros do Grupo Municipal do Partido Popular por facer esta proposta. Un exalcalde socialista dixo, eu tamén o fixen na miña época. Tamén premiei a persoas de outros partidos políticos. Acaso eso é malo para que se poñan como llenas? Eu penso que non. Acaso é necesario chamar a esa persoa para consultarlle algo? Isto é unha proposta, quer decir, nada máis. Acaso vostede lle dixo a todos os membros que forman parte do comité organizador que o Partido Popular non falou con eles? Sí, falou con todos os membros, vostede, como para asegurar todo o que acaba de decir. Non sei. Sí, pois, si deberían de estar moi orgullosos que esta persoa formara parte desa corporación, igual que formou parte, por exemplo, meu pai. Eu estou super orgullosa de que meu pai formara parte da corporación deste concello pertencendo a un grupo político diferente ao meu. E falamos e nos entendemos, e discutimos e debatimos, lóxicamente, temos ideas diferentes, pero eso é algo moi sano. O que eu non entendo é que vostedes sexan incapaces de aceptar que o Partido Popular faga esta proposta, que lles parezca mal. Bueno, pois, en fin, cousas veredes, non hai outra. Pero nada, máis nada que engadir. Moitas gracias. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Bueno, saindo un pouco do debate político entre PP e PSOE, e centrándose un pouco pois o que dicía antes, que a figura de Francisco Díaz Pereira Pachico transcende a vida política, pois eu tamén, pois, xa falaba a señora voceira do Popular do seu pai, pois eu tamén podo falar de meu pai, de que, bueno, me ten comentado moitas veces a labor que facía Pachico en Santa María moito antes de ser concelleiro. Evidentemente eu en 1987 non estaba neste mundo, pero sí que, pois, cando un empeza tamén a meterse un pouco na vida cultural, na cofradía de Semana Santa, pois puiden ver como Pachico sempre foi unha persoa respetada e a que sempre se lle recoñeceu o seu labor, e polo tanto ver como segue continuando, que moitas veces as homenaxes parece que son un pouco de despedida, pero bueno, todos os que estamos aquí estamos convencidos de que Pachico vai a seguir estando activo e loitando pola cultura, e con un tono un pouco máis moderado vamos a reiterar ese voto favorable. Moitas gracias. Moitas grazas. Algo que quere engadir algo, voceira nacionalista? Agradeceríamos que este tipo de cuestión se propuxeran na mesa, na comisión de nomenclator, que é o lugar axeitado para facelas, ou nos así o consideramos. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro socialista. Moi brevemente, eu en ningún momento dixe que nos molestase ou que non estuvésemos de acordo. Dixen que nos sorprendía gratamente que despois de 33 anos de gobernos socialistas por fin nos diran a razón cando nos afirmábamos que Betanzos era un referente cultural, e que me sorprendía bastante que o mesmo grupo que intentou meter na cadea a Pachico e que o condenaran 7 anos de inhabilitación, pois agora o propoña fillo predilecto. Eso me sorprendeu. Fala que na redacción hai erros, sí, producidos pola presa e oportunismo de presentar esta moción nun momento anterior á propia celebración. E que máis, na propia moción recollen o número de asistentes a un homenaxe que se celebrou o sábado cando presentaron o xoves anterior. Eso é o que me sorprende a min. Que nos moleste, en absoluto, que o lóxico e o que se fixo cando vostede dixo que o Partido Socialista propuxo a cargos do Partido Popular, si era que se actuase de outra forma, como día voceira do Grupo Nacionalista, pero vostedes quixeron actuar así, non hai ningún tipo de inconveniente. Pero si mire, si estamos de acordo, que lle dixemos que íbamos a votar de forma favorable a esta moción, que pasará, evidentemente, a Comisión de Honras e Distincións para o seu debate, e que aí tamén vamos a apoiar, e que terá que volver
a esta sesión plenaria e que apoyaremos para nomear a Pachico fillo predilecto. E miren, non nos puxemos como hienas. Como hienas carroñeras actuaron vostedes nas festas patronais do ano 2024 e nas festas patroais do ano 2023. Eu quizás poiden traer unha moción para poñer en valor a figura do señor Javier Gándara ou a figura do señor Carlos Arévalo cando neste balcón realizaron o pregón das festas patroais do ano 2023 e do ano 2024 e o Partido Popular lle deu o plantón. Ou cando no ano 2023 seguiu o criterio de ir na procesión e non participar nos restos de actos organizados polo Concello, e no ano 2024 xa non vamos á procesión, pero vamos á igrexa. Cando vai salir a procesión salimos, pero nos quedamos dentro, ora non vamos, ora non vamos. Eso sí é actuar como hienas carroñeras. Nada máis que engadir. Moitas grazas. Non podo deixar pasar a ocasión de facer varias puntualizacións, porque eu coincidín con Pachico en varias corporacións. Son concelleira dende o ano 2004 e Pachico era concelleiro de Cultura. Como ben se dixo aquí, non nestes períodos que pon na exposición de motivos, pero si noutros, e ademais de compañeira de grupo de goberno, de compañeira del na oposición e de compañeira de partido, evidentemente, pois son amiga de Pachico. Entón, a labor cultural de Pachico a prol dos veciños e veciñas de Betanzos é incuestionable. Magnífica dende todos os eidos nun momento, ademais, importantísimo para Betanzos. Xa se dixo nesta sala moitas veces que Betanzos é un referente cultural, non só na comarca, non só na provincia, tampouco, senón en toda Galicia. E moito dese traballo foi iniciado por Pachico e continuado por outros concelleiros e concelleiras de cultura. Nós, os socialistas, levamos dicindo eso dende o ano 1983, poñendo en valor a labor a prol de Betanzos, no eido cultural e noutros, dos nosos compañeiros e compañeiras. O que o voceiro socialista dixo na súa primeira intervención moi vehementemente, eso é verdade, é que nos sorprendía que o recoñecese o Partido Popular de Betanzos, porque eu que compartín corporacións con el, sei perfectamente como eran e cales eran as críticas á política cultural desenvolvida por Pachico. Feroces. Entón, celebramos este cambio de postura do Partido Popular de Betanzos. Eu, sinceramente, espero que non quede nesto. Celebro moitísimo este cambio de postura do Partido Popular de Betanzos. E alégrome de verdade. Alégrome de verdade. Como non vamos a estar de acordo se estamos a falar do que nos levamos defendendo décadas. E podería, ademais, ampliálo a outros compañeiros e compañeiras socialistas que desenvolveron nas súas concellerías ou nas súas delegacións tamén desenvolvementos fundamentais para Betanzos. Ou podería estendelo aos alcaldes que tiveron a Pachico como concelleiro de Cultura e que, evidentemente, favorecían esas políticas desenvolvidas por Pachico. Por tanto, estamos encantados e encantadas. Eu, persoalmente, encantadísima de que poida ser debatido na Comisión de Nomenclator que Pachico sexa fillo predilecto de Betanzos. A súa labor, aínda que na moción a centran na súa faceta política, vai moito máis alá, como ben manifestou o concelleiro non adscrito, e sempre a prol de Betanzos, e sempre poñendo en valor Betanzos,
e nunca falando mal de Betanzos. Eso é algo que Pachico é a bandeira de Pachico. Por tanto, mire se estamos contentas e contentos, como non vamos a estar se, como decía o voceiro socialista, por fin o Partido Popular de Betanzos rectifica claramente e, ademais, pois recoñece todo o que durante décadas se leva facendo por Betanzos dende diferentes gobernos socialistas, neste caso no eido da cultura, en este caso por un concelleiro en concreto, que repito, poderíamos estender outros compañeiros e compañeiras socialistas en diferentes eidos, pero Pachico evidentemente merece. Así que benvida esta rectificación, benvidos concelleiros e concelleiras do Partido Popular ao recoñecemento á labor que durante décadas leva desenvolvendo o Partido Socialista de Betanzos. E, por suposto, como xa anunciou o meu compañeiro, votaremos a favor sempre que sexa para recoñecer a labor dun compañeiro ou compañeira, neste caso, do meu queridísimo Pachico. Señor secretario, que se someta a votación este punto. Votos en contra. Abstencións. Votos a favor. Esta moción queda aprobada co voto favorable do Partido Popular, dos concelleiros non adscritos e do Partido Socialista e a abstención do Bloque Nacionalista Galego. Punto seguinte. O punto 9, a moción do PP para a adopción de medidas de mellora na parroquia de Piadela. Voceira Popular ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, recentemente o Grupo Municipal Popular visitou a parroquia de Piadela acompañados dun grupo de veciñas e veciños. O obxecto da visita non foi outro que continuar co proceso de escoita a betanceiras e betanceiros na procura de actualizar as necesidades e demandas da veciñanza da nosa cidade. Na visita, que consistiu nun paseo a pé polo territorio, podemos comprobar de primeira man que as peticións da veciñanza son prácticamente as mesmas que as que nos trasladaron en anteriores reunións, que xa puxemos de manifesto en anteriores sesións plenarias e que nos gustaría reiterar e trasladar a modo de iniciativa a través da presente moción. A máis imperiosa é a necesidade de mellora da seguridade na estrada provincial de P0810, estrada que rexistra altos niveis de tráfico rodado ao seu paso por Piadela e Vila de Suso, sen beiras rúas, sen pasos de peóns e sen medidas que obriguen a cumprir os límites de velocidade que implican constantes e manifestos excesos de velocidade, tal e como son coñecedores en primeira persoa os veciños e veciñas. Recordarán que xa no ano 2021 aprobouse por unanimidade unha proposta nesta liña do Grupo Popular nesta sala, así como no pleno da Deputación da Coruña, impulsada polo noso grupo no ente provincial. Relacionado co tráfico tamén, é importante destacar a importancia de revisar as paradas do autobús na citada estrada. Outro dos asuntos recurrentes é a falla de limpeza no entorno dos contedores, desbroce de cunetas e limpeza de beiras rúas, que en moitas ocasións imposibilita o uso das beiras rúas. Non hai moito tempo que reclamamos a urxencia de proceder ao arreglo das unidades do local social, así como a posta a punto e mantemento continuado do parque infantil anexo. Tamén trasladamos en diversas ocasións un problema de saneamento xusto na entrada dende a estrada que fixemos referencia en primeiro lugar. E por último pedimos a recuperación do camiño despois da igrexa que xa non existe. Os veciños e veciñas deben de ser os principais protagonistas dos servizos, así como das políticas públicas e deben de estar no centro das prioridades que garantan a súa seguridade. Polo exposto, o Grupo Municipal Popular presenta a seguinte proposta de acordos. 1. Instar ao Concello de Betanzos a dar todos os pasos e facer os trámites necesarios para dar cumprimento ás demandas e necesidades da veciñanza de Piadela e 2. E último, que a alcaldesa ou concelleiro ou concelleira no que delegue leve a bo fin os citados acordos. Mais nada. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, compartimos
totalmente as demandas que traslada o Partido Popular na súa moción, máis que nada porque son peticións que moitos veciños de Piadela pois tamén nos teñen comentado e moitas veces nos temos traído como rogos e preguntas a este salón de plenos. Nós tamén visitamos recentemente a parroquia de Piadela, en concreto o pasado 26 de decembro, coincidindo coa festa patronal de San Esteban. Bueno, a verdade é que a parroquia de Piadela visitámola moi frecuentemente como outros puntos, sobre todo os bares da recta de Guiliade. Incluso inda de volta paramos en Montellos en festa moitas veces. Parece unha broma, pero bueno, moitas veces non hai mellor lugar para encontrarse cos veciños e para que este nos trasladen as súas peticións que nos bares e tabernas do noso concello. Pero bueno, máis alá de brincadeiras no referente a Piadela e Guiliade, nós tamén recollimos certas demandas dos veciños que trasladaremos no punto seguinte e, por suposto, esta moción vai a ter o noso apoio. Moitas gracias. Moitas grazas, voceiro nacionalista. Moitas grazas. Como non pode ser de outra maneira, estamos a favor de mellorar a calidade de vida e a seguridade viaria da veciñanza de Piadela e do resto dos núcleos do noso concello. Moitas grazas. Moitas grazas, voceiro socialista. Grazas, señora alcaldesa. Ben, serei moi breve. Ben, desde o principio deste mandato, así como desde o anterior, o equipo de goberno encabezado por esta alcaldía considerou non só importante, senón prioritario no día a día o debido compromiso co benestar dos veciños e veciños tanto da zona urbana e con especial énfase na zona rural. No caso que hoxe nos traen, que é o caso de Piadela, este concelleiro, este equipo de goberno, que tamén mantén contacto constante e fluido con veciños e veciñas, xa nos teñen trasladado estas e outras suxestións que son importantes, como dicía ao principio, para o seu benestar. Estamos de acordo no conxunto de propostas, algunhas descoñecidas tamén por este concelleiro, pero que, como é evidente, serán estudadas para coñecer a súa viabilidade. Con todo, estudando detidamente a moción que hoxe presentan, gustaríame determe en diferentes cuestións que vostedes afirman para informar ou tamén para aclarar. No que se refire á limpeza de camiños e contedores, gustaríame reincidir na limpeza continua e reiterada que se fai dos camiños, unha limpeza que se mellorou a finais do ano pasado coa incorporación dun servicio que asistía aos tractores mecanizados exercendo os labores de limpeza manual e así abordando a limpeza de lavadoiros, farois, contedores e bancos. Limpeza que, insisto, realízase de maneira periódica e coa dedicación necesaria para garantir unha contorna limpa e segura para os veciños e que todo iso combatendo co constante cambio de temperaturas que descontrola as limpezas de malezas. En canto ao local social de Piadela, queremos aclarar que é un problema recorrente estrutural do edificio que se sucede con asiduidade e que, a pesar do seu mantemento e de que xa se reparou noutras ocasións, este require de novas actuacións unha vez mellore tempo, xa que estas deben de realizar co teito máis seco posible. No relativo á senda na estrada de P0801, que é titularidade da Deputación da Coruña, podemos anunciar hoxe, e tal como tamén lle comentamos en días pasados aos veciños da zona, que a redacción do proxecto xa está en marcha e que a alcaldesa chegou a un acordo co presidente da Deputación da Coruña para que o ente provincial faga fronte aos custos necesarios de obra e así poder liquidar un problema de seguridade viaria histórico que afecta non só a veciños de Piadela, senón tamén a veciños e veciñas de Guiliade e Vila de Suso. E xa, por último, para rematar, o que nos gustaría destacar é a imperiosa, tal e como fan na súa exposición de motivos, a esa imperiosa dobre vara de medir do PP de Betanzos, grupo que é capaz de exixir este tipo de actuacións cando non goberna determinada administración, que neste caso son imperiosamente necesarios, pero que é incapaz de apoiar a este Concello na defensa ante a Xunta de Galicia de imperiosa necesidade de medidas de seguridade na C542, que teñen a escasos 500 metros de distancia e onde os veciños e veciñas de Guiliade que viron falecer a familiares e veciños e que se topan cunha Xunta de Galicia que di que non se pode considerar a travesía de carácter urbano porque nesta non houbo falecementos nos últimos anos. É dicir que ten que ocorrer algunha desgracia máis en Guiliade para que a Xunta de Galicia tome medidas de seguridade. Un tanto surrealista e increíble. En definitiva, e por non incidir máis nesta cuestión e considerando
que estamos de acordo con estas demandas dos veciños e veciñas de Piadela, xa que moitas están realizadas ou en vías de realización, o noso voto evidentemente será favorable. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Voceira popular. Grazas, señora alcaldesa. Simplemente aclarar que falamos da falta de limpeza no entorno dos contenedores, non dos contenedores. Eso é o que di o texto exacto da moción. E agradecer, evidentemente, as mostras de apoio de todos os grupos que non farán outra cousa que mellorar a calidade de vida, a seguridade e o benestar dos veciños e veciñas da parroquia de Piadela, da que estamos a falar. Mais nada e moitas gracias. Moitas grazas. Voceiro nacionalista. Moitas grazas. Entendemos que esta é unha moción en positivo. Desde o Bloque Nacionalista Galego, por suposto, apoiamos que se escoite e se atendan as necesidades das veciñas e veciños de Piadela e de outras zonas rurais do noso concello, que ademais están francamente desatendidas. Polo tanto, imos votar a favor. Moitas grazas. Simplemente por aclarar, como portavoz do Partido Popular, creo que entendín ben o entorno dos contedores que se limpan non só con auga, senón que tamén se desbroza, como dixen, con medios manuais, desbrozadora, para que me entenda. Entón, creo que é unha labor que, como dixen, se está facendo e se lle deu un impulso a finais do ano pasado, considerando, atendendo esa suxerencia, creemos que se está a facer e, por tanto, seguiremos facendo, porque así nos lo agradecen tamén os veciños e veciñas de todas as parroquias de Betanzos. Nada máis e moitas grazas. Ben, pois, señor secretario, entendo que esta moción se aproba por unanimidade de todos os grupos e pasamos ao punto seguinte. Como aclaración de voto, ten un minuto. Sí, efectivamente. Falo do entorno dos contenedores que están en riba dunha plataforma que non se poden desbrozar. O que hai que facer é limpiar o cemento, a base sobre a que están, que, bueno, se quere lle enseño unha foto do estado no que están ambos. Mais nada. Todo aclarado. Punto seguinte. Rogos e preguntas. Primeiro damos lectura as respostas ás preguntas do pleno anterior. Voceira do Grupo de Goberno ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Contestación ás preguntas realizadas no pleno de decembro de 2025. Respostas ás preguntas do Bloque Nacionalista Galego. Sobre posibles medicións de gases á atmosfera. Trasladaremos esta petición á Consellería de Medio Ambiente. Respecto á iluminación do polígono de Piadela. Esta mellora está recollido no proxecto recentemente aprobado polo IDAE e que está en proceso de redacción dos documentos necesarios para iniciar a licitación correspondente. Sobre posibles melloras no mantemento do pavimento da Costa dos Remedios. Nas próximas semanas actuarase nesta zona co obxectivo de mellorar a seguridade así como o ornato da zona. Respecto aos problemas que lle afectan ao camiño de San Xiao. Técnicos municipais están a estudar novas solucións á Nova de Riba, que se suceden a consecuencia de abandonos de montes lindeiros, así como polo incremento do tráfico. En canto aos accesos ás leiras, estas serán repostas unha vez finalizase a labor de limpeza de arboredo que se iniciará nos próximos días. Sobre a limpeza das marquesiñas do autobús. A limpeza das marquesiñas realízase de maneira habitual por parte de operarios municipais. Temos que lamentar a continua falta de civismo que en moitos casos dificulta o mantemento das mesmas. Nas próximas semanas repoñeránse novas marquesiñas en zonas onde están totalmente inutilizadas polo paso do tempo, así como polo vandalismo. Respecto ás convocatorias das comisións de nomenclator e a de festas. A distinción a que se refiren na súa pregunta, que é a da muller emprendedora, concédese única e exclusivamente polo criterio obxectivo do número de anos que leva cada negocio aberto e ao nome dunha muller, segundo os datos que figuran no Departamento de Urbanismo, polo que esa distinción non se trata na Comisión de Honras. No tocante á Comisión de Festas, esta vais a celebrar nos próximos días, logo de que os técnicos municipais elaborasen o documento de balance dos festexos. Sobre o estado da cuestión do Complexo San Roque.
Os técnicos municipais visitaron este mes as instalacións e unha vez que imitan os informes pertinentes logo desta visita, convocarase unha comisión informativa. Respecto ao referente á taxación da obra e os avances na xestión e o mantenemento do CIEC, estáse pendente de recibir a información económica por parte da Fundación. Respostas ás preguntas do Partido Popular. Respecto á necesidade de repintar gran parte dos pasos de peóns en toda a zona urbana. A sinaléctica que mencionan, así como outras en mal estado, están a ser renovadas de maneira permanente a condición de que a meteoroloxía o permita. Respecto á saída do aparcadoiro do supermercado Gadis. En pasadas semanas, adxudicouse a obra de reposición do firme co correspondente pintado que se efectuará nos próximos meses. Sobre o fume da chimenea dun dos pabillóns do Centro de Formación Ocupacional. Traballadores municipais maniféstannos que non utilizan dispositivos que xeren tales cheiros. En caso de ser así e de repetirse estes cheiros, rogamos que nese instante chamen ao Concello para así poder descubrir a orixen de tales. Respecto á modificación do mobiliario urbano. É un asunto que acabamos de debater noutro punto anterior e do cal vostedes deberían de ter coñecemento, xa que forman parte da mesa de contratación municipal, onde se lles facilitou toda a documentación e onde en ningún momento se pronunciaron ao respecto diso e acordaron que se aceptase esta proposta do mellor xeito que o resto dos grupos. Sobre a rampla de acceso ao Parque de Cabildos. A información que vostedes exixen atópase no perfil do contratante dende hai meses e que, polo tanto, é pública. Vostedes tamén deberían de coñecer esta información, xa que esta obra foi aprobada nunha mesa de contratación na que vostedes participan e indemnizalles por iso. Grazas, pasamos ás rogos e preguntas deste pleno. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Residentes e vecinos que transitan pola calle de Rollo alertan que están produciendo desprendimientos del edificio número 2931. Es habitual encontrarse en plena acera con pequeños trozos de plaqueta. Esmalte, en términos generales, cerámicos, perdón, pero con la humedad que tenemos en Galicia podía llegar a afectar la totalidad de la plaqueta. El riesgo sería mayor, como ya pasó con el edificio de la Torre del Campo de Betanzos. Tiene conocimiento de esta situación en la que se encuentran los edificios número 2931 de la calle del Rollo. Se puede hacer el Concello ante esta situación. En las últimas semanas se han producido varios resbalones en el tramo bajo de la calle Doctor Fariñas en su cruce con la avenida Jesús García Naveira. Su gran inclinación, así como la falta de limpieza y acumulación de verdín, sumada a las condiciones meteorológicas del invierno, hacen que esta sea complicado mantener la estabilidad para quien allí transita. ¿Puede el gobierno local proceder a la limpieza de las aceras de ambos extremos de la vía? Teniendo en cuenta lo anteriormente expuesto, ¿sería posible la aplicación de algún producto antideslizante? 3. En un reciente paseo de estos dos concejales por la parroquia de Bravío, recogimos las demandas de los vecinos residentes en la zona. En general, nos solicitan una mejora en la limpieza en los diversos caminos de la parroquia, Piñeiro, Barallobre y Caldebarras. Del mismo modo, los vecinos de la parroquia de Piadela nos trasladan su petición que se proceda a la limpieza del camino que transcurre entre la iglesia parroquial de San Esteban y el Pazo, que actualmente es intransitable. Por lo expuesto, rogamos al gobierno municipal atienda las citadas demandas de los vecinos de Bravío y de Tiobre. 4. La situación de la carretera N651 a la altura de la plaza de Enrique VI, con el cruce con las calles Mandeo, es totalmente lamentable, llena de baches que dificultan la circulación de coches. Esta es la queja que recurren tanto los vecinos de la citada calle como de Saavedra Meneses y Los Remedios. ¿Puede el gobierno local trasladar a la administración correspondiente la necesidad de asfaltar este tramo para incrementar la seguridad vial de la zona? 5. Residentes en la zona de las Cascas nos demandan la instalación de volardos en las aceras que transcurren por la carretera AC 840, entre el antiguo puente y el número 3 de dicha vía. Según comentan, hemos podido observar también nosotros, es habitual que haya coches estacionados a ambas orillas de la calzada, lo que impide totalmente el paso de transeúntes, sobre todo cuando van con carritos de niños. Rogamos, por tanto, al gobierno municipal a acceder a la petición que nos trasladan estos vecinos. Nada más. Moitas grazas. Concelleira nacionalista. Grazas.
A semana pasada tivo lugar na cidade de Madrid a Feira Internacional de Turismo, en que participou o Concello de Betanzos para promocionar o sector turístico e hostaleiro do noso termo municipal. Dende o BNG puidemos coñecer que, con motivo da visita á cidade madrileña, os representantes do goberno local organizaron unha recepción aos betanceiros e betanceiras que viven en Madrid nunha taberna. No BNG consideramos que a actual situación económica do Concello de Betanzos debe levar a unha reducción dos gastos protocolarios e superfluos, polo que se debería reducir ao mínimo este tipo de actividades nun exercicio de responsabilidade e exemplaridade. Pode o goberno local aclarar os custos do mencionado evento, que criterios se utilizaron para os convites, a canto ascendeu o gasto destas atencións protocolarias e que cometido concreto a xustifica, que custo tivo o desplazamento dos integrantes do equipo de goberno á feira. Solicitamos copias das facturas ocasionadas por todos estes gastos e dos gastos xerados por actividades similares nos anos 2023 e 2024. 2. A mobilidade é un dos problemas máis graves que presenta o núcleo urbano de Betanzos e que se fai extensível a toda a localidade, a todo o concello. Dende o BNG temos presentado numerosas iniciativas na liña de planificar, mellorar e cambiar a mobilidade betanceira. Hai uns anos o Concello sacou a licitación a elaboración dun plan de mobilidade a través dunha empresa externa. Este plan, polo que puidemos saber, nunha sesión plenaria pasada foi rematado e desbotado polo Concello ao non consideralo axeitado. Dende o BNG solicitamos ao equipo de goberno unha copia do mencionado plan e hoxe volvemos a solicitarlo de maneira oficial. Pode explicar por que se contou cunha empresa externa este documento para despois tirar con el? A canto ascenderon os gastos desta contrata? Que a xusticia se ían desbotar os resultados do estudo? 3. No BNG creemos na importancia dunha sociedade inclusiva que favoreza a integración das persoas con mobilidade reducida e por iso acostumamos a poñer medidas en positivo para acadar estes obxectivos. Neste sentido, temos pedido melloras na accesibilidade dos parques infantís, así como a instalación de xogos especiais para os meniños con mobilidade reducida ou con outro tipo de problemáticas. Pode o goberno local atender esta petición e proceder á instalación de xogos adaptados para estas crianzas nos parques infantís municipais? 4. Na semana pasada, o Consorcio Mancomunidade das Mariñas procedeu a iniciar a colocación dunhos novos colectores grises para avanzarnos na reciclaxe e no tratamento integral dos residuos, como para facer máis eficaz a xestión dos descartes do lixo. Estes colectores só foron instalados nalgúns puntos do Concello e ao mesmo tempo mandouse unha carta informativa a todas as casas. Dende o BNG consideramos que esta cuestión supón unha oportunidade para informar á veciñanza con detalle do proceso de reciclado e como utilizar o novo colector e os xa existentes. Pode o goberno local organizar charlas informativas sobre estas cuestións nas diferentes parroquias e nos barrios do núcleo urbano de Betanzos? Así mesmo, pode o goberno local trasladarlle ao Consorcio Mancomunidade das Mariñas a necesidade de recolocar e redistribuir os diferentes colectores ao largo do núcleo urbano, como xa vimos pedindo en numerosas ocasións, para que supoña un perigo para a seguridade viaria en interseccións, beirarrúas, etc. 5. No mes de novembro do pasado ano, preguntamos no pleno polo número e importe das indemnizacións e sancións afrontadas pola Facenda local nos últimos 2 anos por danos ocasionados por vertidos dende a rede municipal de saneamento. Como na súa resposta o grupo de goberno non nos facilitou información concreta sobre este tema, nin se nos fixo a chega dos diferentes grupos a documentación de ningún tipo sobre este tema, vémonos obrigadas a insistir neste pleno en que se faga público estes datos e se nos facilita documentacións en mans do Concello en relación coas indemnizacións e sancións por verteduras na rede municipal de saneamento. 6. No pleno de novembro do 2024 facíamos eco das inquedanzas da veciñanza da rúa Úrsula Menéndez de Teixeda e da súa prolongación polo estado da rúa.
No pleno seguinte, o voceiro do grupo local indicounos que non existía tal necesidade, que as beirarrúas e o firme da rúa estaban en perfecto estado. Esta resposta, que non se corresponde coa realidade visível, volveu inquerdar a veciñanza da zona, que nos pide que reiteremos a petición. Por tanto, pode o goberno local mellorar o estado e as beirarrúas do firme da rúa Úrsula Menéndez de Teixeda e a súa prolongación? 7. Como noutras ocasións, son numerosas as veciñas que contactan connosco para denunciar as podas agresivas que sofren as escasas árbores que viven no núcleo urbano de Betanzos. Neste caso, foi a veciñanza do casco histórico a que alertou das podas desmedidas das camelias das inmediacións da igrexa de San Francisco, así como poda de raíces do magnolio centenario que está fronte á igrexa de Santiago. Logo de consultar persoal especializado na materia, informáronse de que estas podas, que estes denominan desmoucas, son frondosamente dañinas para as árbores que adoitan acabar coa boa parte delas. Por que se continúan a efectuar este tipo de traballos e afectan a escasa masa arbórea da cidade? Cando van vostedes levar a cabo unha política realmente ecolóxica e que redunde no cuidado activo das zonas verdes e dos parques da cidade? 8. Unha vez máis, vémonos na obriga de traer a este pleno o malestar das persoas que utilizan o complexo deportivo municipal do Carregal. Por unha parte, na piscina, a concesionaria obriga os meniños de 8 anos a acceder só ás instalacións para acudiren aos cursos. O deterioro dos pulsadores das duchas, moitos deles duros demais para eles, algúns sen auga e outros cunha pingueira, por todo o caudal que impide que se duchen sós axeitadamente. A altura dos colgadores, enchufes ou taquillas fan que non poidan utilizalos sós. Por outra banda, o deterioro da rede eléctrica fai que salte o limitador ao utilizar algúns dos enchufes para o secado do pelo. E as taquillas, e as máis delas con pecho reventado, ao punto de que a concesionaria anuncia mediante unha app a inminente venda de candados nas máquinas de vending instaladas no corredor para poder utilizalas con seguridade ou convidando aos usuarios a traer o seu candado da casa. Por outra banda, no pabillón, ademais das máquinas fora de servicio do gimnasio, denunciáronnos que as persoas que practicaban bádminton no pabellón foron expulsadas para cederlles o espazo usado a outros clubs. En base a que normativa municipal se proíbe o acompañamento de menores de 8 anos para asistir aos cursos da piscina? Por que se manteñen duchas, rede eléctrica, taquillas e demais enseres neste estado de deterioro que fai impracticables moitos destes elementos? Na mesma liña, como xa nos denunciamos en plenos pasados, as persoas que practican bádminton reiteran nas súas queixas por ter sido expulsados dun deporte minoritario da oferta pública. Pode o equipo de goberno reconsiderar a decisión de deixar fora este deporte das instalacións municipais? Nada máis, grazas. Moitas grazas. Voceira popular, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Rogos e preguntas xaneiro 2025. 1. Como temos coñecemento, o pasado verán convocouse unha reunión para falar sobre a proposta da creación dunha comunidade enerxética, na que se barallaba a posibilidade de ter no mes de outubro establecidos os estatutos. Poden comunicarnos se existen estes estatutos ou en que situación se atopa o proceso actualmente? 2. No mes de xaneiro de 2023, hai agora 2 anos, a Xunta declarou en Betanzos a área Rexurbe. Dende o Grupo Popular preguntámonos en que situación se atopa o plan de dinamización que corresponde ao Concello para poder comezar canto antes a mellora da zona. 3. Hai uns días, no Consello Municipal dos Deportes, o concelleiro responsable falounos sobre o equipo de valoración das subvencións e fixo referencia a que aquelas entidades que se presentaban necesitaban un mínimo 40 puntos. Pero como do total de 15, 6 quedaban fora nese punto, este equipo de valoración decide anular a cláusula da puntuación mínima, subvencionando así a totalidade das entidades. Tendo en conta que a orde de axuda foi publicada nun boletín oficial, son coñecedores da gravidade que implica modificar ditas cláusulas. 4.
Residentes da zona dos Soportais e outros veciños que a menudo pasean pola Plaza do Campo mostranos o seu descontento coa falta de mantemento nos bancos de madeira que se sitúan ao longo da Rúa dos Ferradores, delimitando as terrazas. Dende o Grupo Popular rogamos se leva a cabo unha labor de mantemento nesta zona na que nos gustaría incluir a limpeza da estatua dos irmáns García Naveira, entre outros elementos. Perdón. 5. Nais e pais de nenas e nenos que frecuentan o Parque do Pasatempos achegan-nos queixas sobre a limpeza na zona do parque polas defecacións continuas dos patos. Piden se pode vetar esa zona aos animais de algunha maneira ou, se no seu defecto, aumentar a frecuencia da limpeza. Tamén solicitan a instalación de máis puntos de luz en dito parque, xa que, como ben sabemos, en inverno os días son máis curtos e a luz que hai faise escasa. 6. Usuarios do Parque Ganino, coñecido como Pipicán, trasladan a súa pena por non poder usalo en época de chuvias. Entendemos todos que o chan ten que ser cómodo para os cans, pero a entrada e a zona para chegar a él está impracticable para as persoas. É o único lugar no pobo onde se poden ceibar os animais con seguridade. Plantéxase o Concello intentar mellorar as condicións de dito parque e do seu entorno para facelo máis transitable. 7. Veciños e veciñas do Coto trasládanos unha vez máis as queixas sobre o estado dos rexistros da auga, que levan unha boa temporada desbordando. Teñen coñecemento de a que se debe esta situación e están buscando forma de solucionalo? 8. Hai uns meses, en pleno, fomos coñecedores da situación na que se atopaban certos locais da Rúa Rosalía de Castro, con respecto á contaminación acústica, na que se obrigaba ao precintado de equipos por incumplir os niveis, facéndoos nocivos para a saúde humana. Que pasos teñen pensado dar para non seguir a vulnerar o dereito ao descanso destas persoas? Por que non se precintaron estes equipos en tempo e modo? Máis nada e moitas gracias. Moitas grazas. Pois en máis asuntos que tratar levantamos a sesión. Boa noite a todos e todas.